Estou no Val dos Osos. Fago unha breve ensinada de mapa. A verdade é que quedou bastante limpo todo. Vamos a pechar unha cousiña que nos quedou aí, unha zona por contar. Bueno, pois entón igual non, porque eu estive vendo a outra xente. Por exemplo, Ares Menecil estivo facendo streaming. Non sei se Brais estivo facendo streaming, pero, oi, que haxa 3 streamings en galego dun xogo no día que sae en fin, son números, ainda pareza pouca cousa. Non lembro moitas cousas. Claro, é que a verdade é que eu estou vendo que a xente tuve dificultades para mercalo. E co Game Pass, a verdade é que a min foime, xa vistes, tal, sí. Mercachero Eroski. Entón, nada, creo que o mapa, claro, estamos aquí, reclutamos Gosa, outro mapa aquí. Temos aquí como 5 zonas. Iso, de momento, o que por aí polo que ven tamén algún Discord no que estou falando de máis, pois o que non convence de todo é o salto diagonal este. Creo que é o mesmo salto que decían aí no Discord que era distinto. O si son hacendado, efectivamente. E entón, creo que agora, bueno, xusto fixen unha cousa 3 minutiños fora do directo, que era ir arriba aí unha cousiña que me quedara por ver. Se solventé, creo que era como unha parte de algo que me vai dar logo vida e demais. Nada narrativamente denso. Entón, eu agora creo que vou usar unha viaxe rápida a zona das docas, eu creo que é. Ei, ti! Vou baixar un pouco, que está alto. A ver. Vale, este é o meu probador de volume. Creo que vou ir ás docas, sí. Doca que é Porto, non, John? Se ainda non durmes. Co cal, vai me quedar o chiste de que como recoñemos unhas moedas que son rosarios, estamos no Porto. Non. Mini cosa, non. Vira. Vale, entón, desde aquí quédame ir xusto por arriba a esquerda e logo baixar por a dereita. E técnicamente, co último poder que tivemos, arriba a dereita tamén temos camiño para avanzar. Entón, de momento, creo que vou facer a conexión por arriba no mapa, que iso é unha cousa como pechar camiño xa recorrido, porque por la esquerda xa coñecemos. Nada, é que non é moito máis, hai que tirar. Quen é José? José... Toca no Rock en Rianxo, creo. Espérate, e agora cólame por aquí. Non, vale. Non, eu quero ir por aquí, vale. Feito, fixen por non... Marchache, estás. Que non quero facer movimentos. Que non saibas que se pode facer. Non é nada moi tolo, pero bueno. Eu xa vin sitios que dis, vale, aquí ainda falta que me den unha cousa para ir ata aí. Ajá. Pero iso, sí que vin Ares estaba lle costando un poquinho máis. Eu sí que me foi máis fluida a exploración. E non sei Brais como vai. E hoxe tamén hai mañá, non? 5 e 6, soame de ver no cartaz. Ui, que fixen? Pois xa está, non había moito máis que explorar. Vale, entón aquí, isto debe ser... Xa estou aquí. Vale, e aquí xa está. Nesta sala xa estiven, só que deste lado igual non. A peor, se os rosarios caen para abaixo non sei moito. Podo atacar con iso. Veo facendo parvo.
Joder, podes editar mentras ves gameplays? Porque eu... O sea, como teña que estar pendente de diálogos... Que, bueno, editar vídeos moitas veces para min é andar cortando todas as veces que me trabuco polo camiño. Eu creo que por aquí xa estiven, porque isto soame que... Bueno, vou pensar que Tasha non está. Non está. Vale, entón vou facer isto. Everybody supersonic racing on the wall. And a supersonic racing. There's no time to look around. Everybody supersonic racing. Gotta get your grip on the wall. Supersonic racing. Vale. ¿Qué queres? Vale, e teño agora un amuleto que me recolle os rosarios, co cal ben. Entón, agora para ir para baixo, un pouco dereita, logo para baixo, logo para a esquerda e dereita. Ok. Vou curar aquí, mira. Everybody. Por aquí abaixo. Así que se me borrou un pouco o mapa. Onte mantiño ben, como estaban activo ademais. Pero agora borrouse un poquinho. Entón agora sí que para a esquerda, que non fumo. Por aquí. Sí, por aquí intentei tal. De feito non baixei tanto. Claro, aquí non cheguei a baixar. Sí, cheguei a baixar e fun para a dereita. Que a dereita fun a un sitio, que aí foi onde conseguí o poder este de planar. Este bicho vino, efectivamente, pero non me cheguei a él. Big Trouble. Pero a cousa, pode derrotar ou só... Non sei se é seguro golpealo. Logo está ese de abaixo, que non é super perigoso, pero con un de vida non me fío de mí mesmo. Aquí hai camiño, parece. Vale. Vamos a meternos aquí de momento. Oh. Ui. Pero que fas? Falta un poquinho para curarme. Vale, por aquí a esquerda hai camiño. Bueno, xogámonosla. Non hai moita luz. Hai un inimigo. Ui, había quen... Mandello de volta. Matei, no. Non. Non. Non, pero é unha personaxe que aparece no 1. Non sei, ti xogaches o 1 inteiro, non? É Hornet. Tomas as que respides cada vez. Vale, teño que atopar un banco. Vou voltar para ir para baixo, pero agora sabendo o que hai por aí. Shira! E aí? Como Ed Sheeran. Vale, mentras viaxo. Sí, ahora que teño de correr, a verdade é que a sensación de explorar é moito máis rápido. O sea, veces que vou moito máis rápido para a lava. A ver, vamos a ver se son quen de derrotar un destes. Ajá, bueno, está derrotado, pero tampouco dá moito máis. Este ataque non o farei ben na vida. Curamos, veña. Xa é mellor que antes.
Vale, quere ir polo de arriba ou polo de abaixo? Vou polo de abaixo, que parecía realmente relativamente xe... vale, hai un camiño. Debe haber como unha especie de túnel ali, que esas portas non se me abren ninguna. Xa vi unhas cantas. Creo que aparecen marcadas no mapa de alguma maneira especial. No 1 había unha cousa parecida, que era por onde iba o... como o tren antigo. O que iba bordeando a ría. Aquí morrín, efectivamente. Vale, recuperado. Vale, hay rosarios por ahí arriba. Dame, juego paddle tocho xogando ben. Vale, vale, é ataque combinado co dash. Aquí arriba. Efectivamente. Vale, aquí é posible que haxa máis cousas, pero de momento non. E por arriba non... hai máis rosarios aquí. De momento non vexo nada máis que rascar. Vale, vamos por arriba, que nos queda unha microsala. Eu creo que xa poderíamos ir moi ben. Poderíamos ir moi ben, pero non vamos moi ben. Juro. Vale, e isto descubrín. Non facía falta ter o de correr. Podes ir saltando, tocando os pouquiños para non queimar os pés. Pero correndo tamén é válido. Mima. Aquí de calor debe ir como en Ourense. ¡Oh! Vale, bueno, aquí estamos seguros. Quítame este do medio. E voltamos a comezar. Correndo vale, non? Sí. Vale. Entón, a toqueciños. Que abrimos con isto. A cambiar a orde. Entón, ahora para a esquerda poderemos subir ali no ramo este. Vale, parece que vai haber como un micro secreto aquí. Un micro secreto. Efectivamente. Ahí está. Ai, xa teño dúas. O calma aumentou. O carrete das... do que pillo vida. A seda. Vale, isto para baixo. E volto para aquí, non? Vale. Pois está todo isto explorado. Eu creo que Trilla de Scar. Vamos para Trilla de Scar. Ui, ten alcance. Non pasou nada. Xusto, sábado de Marcianitos. Boa tarde, Marcianitos. Mirei e alguén escribiu, pum, golpe. Vale, vamos para o banco este. Mapa, a ver, Tría de Scar. Efectivamente, Tría de Scar. Por aí, na parte de arriba, queda ali unha cousa que non podía ir. E creo que sigo sen poder ir. Ah, mira, na médula hai tamén un camiño por aí arriba que non fun. E non sei por que está bloqueado. Vou ir para a Trilla de Scar. Logo por aquí creo que todo ben. Para a esquerda sí que hai un camiño, pero dependo de ter algo que me deixe apoiarme nas paredes seguramente para trepar. Para escalar.
Logo hai como un camiño conectado por aí arriba entre a médulas docas profundas. Será un segredo alguna cousiña, pero non sei se podo acceder. Podo miralo agora, que está próximo e accesible, fácil. Vou mirar iso primeiro. E despois vou para Ría de Scar. A verdade que onte bastante fluida a exploración. Creo que non... Estive un par de momentos con zonas de inimigos e tal, pero nada que me botase máis de 7 repeticións ou que máis, pero bastante rápidas, digamos. Bastante próxima a repetición. Uno de arriba. Vale, y ahora aquí. ¿Y aquí por arriba? Sí, por aquí por arriba. Para chegar a isto, vale. Para chegar a isto, en algún punto na miña cabeza desta sala da esquerda, ten que haber un camiño para chegar por ali arriba. Entón, eu creo que esta sala podo ir desde máis arriba. Por ali unhas plataformas. Creo que podo acceder a elas. Sí, esas plataformas de aí arriba podes chegar, non sei se por aquí. Ala, foi. Sí, pero igual he vindo polo outro lado, Ah, non, por aquí, seguramente poda. Por aquí ten pinta. Sí, vale, por aquí. Pero por aquí arriba non podo. Porque preciso apoiarme na parede. E isto xa era por onde antes. Vale, pois de momento non podo. Ok. He estado aquí, intento ir para arriba. Por aí a dereita. Veña, vou lembrar que era o que me impedía ir. Fundo máis para aí. E por aquí para arriba. Isto que era? Ah, o cárcere, creo. Vale, por aquí xa fun. Este era o xefe no que morría ou é o banco? Ah, e por aquí vou para... Efectivamente, para Ría de Scar. Por aquí era o xefe este que me costou. E baixo o banco. Vale, e xusto no camiño arriba. Cal era o problema? Para non poder ir por ali. Que non me deu a gana ir. Ah, que non... Ah, isto pon que é outro sitio. Vale, o sea que aquí estiven realmente. Si, aquí estiven. Pero é outro sitio. Ok, vale, pois vamos xa para Ría de Scar por arriba. Vamos xa por aquí, veña. Pouco me gusta é o meu, de momento o meu sitio menos gustoso porque me levo mal cas plataformas aquí. Ah, pero ahora podo facer máis movimentos. Iso vai ser. Iso que as formigas levo as regulinchi. En xeral, na vida. Este dash non esquiva. Lembra, gordillo. Onde tiña o xa máis pillado? Pero eu antes sabía moverme neste xogo. Espérate.
Vale, ahora cando me curo como que teño un excedente de seda. Ai, agora por aquí podo ir a máis sitios que antes non podía. Creo que hai un chimpo agora que podo facer que antes non podía. Este botón do chan. Este chimpo antes non podía facelo, creo. Buah. Buah. Non se pode avanzar o tolo, Vale, habría que voltar aí. Pero vou voltar por outro lado. Sí, vou voltar por outro lado. Espectacular xestión do territorio. Agora por arriba. No, izquierda para arriba. Vale, xa lembro onde isto. Banco. Os bancos, xa comentamos onte, tal como emerxen, porque digamos que algúns que tes que pagar para que aparezan, é moi Blasphemous ese momento de animación e o moble, a marquesina, digamos, do banco. Por que hai estos enemigos tan duros aquí? Para baixo. Sí, home, vou enredar contigo. Que non morre. Espérate que ahora igual que morro son eu. Pero eu por aquí viñen. Non lembro tal hostilidade onte. Sí, por aquí viñen. Como fixen onte? Vale, para arriba agora. Sí, aquí está. Moi ben. Todo perfectamente calculado. Saiu a pedir de Milhouse. Ai. Arriba. Pero non podo volver por aquí. Ten que ser polo outro lado, para a dereita. Por outro lado ten que ser, porque lembro de morrer por aí varias veces. Banco, non lle vou dicir que non. Visto como se me está dando este comezo hoxe. Onte botei como... Ata o primeiro boss que escanallei botei bastante tempo sen morrer. Estou orgulloso, porque o primeiro Hollow Knight, a primeira vez que o xoguei, quiteino porque morría a un ritmo que desesperaba. Sí, lembro este momento. Moi ben. Vale, estamos xa na trilla. Entón, deixei ele aí atrás as miñas pertenencias. Creo que por aquí á dereita agora non podo facer moito. Pero agora isto é moito máis doado. Bueno, claro, que antes non podía facer isto. Ainda así, sigo sen poder ir arriba de todo, porque me falta tal. Co cal, isto xa non se pode. Co cal non avanzo por aquí. Co cal por onde avanzo? Vale, vou mirar a ruta de baixo a dereita, que aí faltame tamén cousas. Pero por aquí pensei que era por onde iba a seguir, pero non. Por aquí por la dereita. Así que aquí por la dereita había un chimpo que era exclusivo de ter o salto. Esto xa me pasou outro día.
complicados estes, Uf. Acabo de arriscarse. Ah. Espérate, igual puedo ir a sitios novos. Puedo ir a sitios novos. Dime que hay un banco directamente agarrando por mí. Uy. Estoy notando como pasos. Vale, isto novo. Aquí non estiven. Vale, é a parte de arriba. Vou te liberar. Ah, vale, é un cadáver. Ten pinta de xefe, non toparía un xefe. Tampouco topa vencer o de aí atrás, pero... Intento gañarse atrás, é que non sei. Tería que recuperar aí as pertenencias de antes. Ah, volves a ir. Bueno, estaba xa para morrer. Sego na mesma, porque sego cun de vida. Sego cun de vida aí. Bueno, vamos ver que hai. E se morremos, morremos. E se non, pois éxito absoluto. Sí, pero hai como algo grande que quere sair. Quero decir. Ah, entrar. Sí, sí. Non hai un camiño secreto por aquí. Bueno, pois entraremos. Total. A ver se hai algún inimigo pequeniño para darle un toque. Capela da Vesta. Sí, só exactamente a onde quero ir. Que pasa? Que pasa no teito? Esos son dentes, son estalactitas, estalagmitas. Eu non debería ir con un de vida aquí. Xa un salto que non sei dar. Esquerda ou dereita? Esquerda non se pode. Non. Buah, xa vou morrer cos chimpos que non sei dar. Que se supón que teño que facer aquí? Fua. Dáseme fatal plataformear neste show. Estou sudando, Teño que ir por aí baixo. Non haberá unha tela de araña. Ah, que teño que andar curvando pouquiños ainda por riba. E desfaixo chan. F no chat. Estaba facendo tan ben. Ai. Onde estou? Bueno, xa non hai que voltar ao de antes. Formiga. Que problema das formigas? Formigas non respetan. Están elas e as moscas. Bueno, pues para lá. Moi ben. Outra vez.
Polo menos practico que estou que sei ainda combatir, porque senón... Pois pa capela da besta. Non me gusta nada a plataforma aquí. Vale, lembra, o chan desfaise. O chan desfaise. O chan desfaise. O chan é al campo en francés tamén. Bueno, xa non hai chan. Mira, aí teño un inimigo que me salvaba. Oh, oh. Vale, este contra este xa loitei. E agora veñen os Sonic. Isto é un Sonic, non? Estos son botóns trampa. Non. Hola, Sonic. Xa che abría eu, Capela da besta, por que lle chamaran así? Nunca saberemos. Vale, abrimos camiño. Algo que golpea. Veña, vamos. Bueno, se acaba de pecharse a porta detrás. Besta alada, salvaxe. Vale. Está un pouco alto o volume, non? Vamos a baixar un poquinho o volume. Seguimos. Aquí. Non me fixei na vida. Quítame dous. Non é complicado este, de momento. Non hai un banco máis próximo. Espérate, pero aquí teño camiño para investigar por aí arriba. De feito, podría ter aberto o camiño solamente para aquí. Bueno, ahora vamos por isto. Vamos a resolver o da capela da besta. Xa non teño que facer o plataforma de antes. Xa cargo avancei. Outra vez. Mira, paso tú, Veña, paso tú. Paso tú. A capela da besta. A capela da besta. Está ben porque estou cantando a capela tamén. A canción da capela da besta. Hola. Queres xogar? Moi ben. Canto me quitaches? Vale, xa se cabreou. Non. Para de chamar tanta xente. Non ves que superamos o límite de aforo? Ainda por riba chamache a Sonic. Ui, para de chamar. Buah. Vale, non é difícil, pero ves como xente. Non é difícil, pero ves con xente. A ver, teño máis ataques, hai que lembrar iso. Se non fago como no Hollow Knight 2, que só
usaba o espinete e había máis recursos. Vale, non chega este salto, vale. Nota mental, saltar para non caer na trampa de sempre. Ok. Suficiente. Eu creo que esta vai ser a boa, vos que decides? Porque estou na capela da besta. Na capela da besta. Aquí estou. Aquí estou. Ui, que corrixe o final a trayectoria. Que non avisas nada, Oh. É que corrixe un pouco. Eu se vexo que está cargando, pero salto, sube un chisco. Ahora con esta movilidade está máis chulo o xogo. Na capela da besta. Na capela da besta. Veña, está boa. Quitas 2 de vida, é o malo. Estoy intentando agacharme, ¿sabes? Fora. Vale. Curo. Este non me vai caer ben. Que hai que tender a todo. Ah, vale. Que ti tamén lle golpeas aos teus, vale. Morre xa, Ah. Oi, pero déxame ter máis tempo de invencibilidade, non? Mini consulta. Hai un banco aquí máis próximo. Bueno, hai un aí arriba que igual se chega antes. Vou ir o de arriba. Creo que é un pouco máis rápido porque logo baixar aquí fácil. Este banco, non? Veña. No, este era o banco que era unha trampa. No. Ese era o banco que te sentabas e caía unha trampa que che clavaban espiños por todos lados. Ainda me acordo algo do que fixen onte.
que esta zona é todo trampas, Esta zona convidaron a Miyazaki para que diseñase todo. Yo pensé que iban a soltar algo visto. Venga. Esta... pode que sexa boa. No. Vale, deu tempo. Prefírate cando vas por arriba. Grazas. Bueno, é por onde vou. Non teño vida. Ai, non tiña por onde saltar. Bueno, había... era moi complicado. A ver, eu creo que era asequible. Eu creo que estou facendo progresos. Pero... que aquí, ves, isto sí que sexa este camiño un pouco máis longo do... desexable igual. Bueno, eso non morro intentando ir para lá. Visto como estou indo ahora. Bueno, non era necesario ese movimento que fixeches. Veña, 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 veña na capela da besta. Todo é genial, menos morrer unha outra vez. Le diñe tres toques aquí agora, isto xa está feitísimo. Fose quen de darle aí cando está. Tempo. Non, que me corrixiu aí a altura.
Uf. Cura. Uf. Non che debe caer moito. Cura. Ben. Ti tes que estar xa. Xa non tes nin amigos. Bueno. Vamos. ¡Vamos! Jolín, que aparte estuvo... Estuvo bonito. Efectivamente, cando poño frases en pedra, isto é definitivo. Pero a besta era esta. Reivindicar. Estamos no Panteón de Galegos Ilustres. Que pasa aquí? Parece que estou facendo o de editar vídeos. No vai. Vamos dar aquí un destes. Vale, intuso que hoxe non enfoca isto. Vinculou o chisme da besta. Rasga enemigos con golpes violentos. Vincula para entrar nunha furia salvaxe e roubar vida da presa. Para cambiar de artiluxo, abre a tela de artiluxos no menú en canto descanse nun banco. O sea, que ahora podo usar os ofensivos, creo que me faltaba. O sea, que isto foi o que viñen a facer. Ah, non! Vale, teño cazador... Oh! Non sabía que estaba xogando Final Fantasy X-2. Entón, claro, aquí... Entendo que aquí teño outros ataques distintos. Entro nunha furia salvaxe e roubo a vida da presa. Pero podo poñer menos cousas. Podo poñer 2 tipos de ataque de vermellos. O sea, 2 dos vermellos. E do resto libre. Iso vai así. Vamos a facer a prova. Entón aquí ten que ser nun banco. Vamos a facer nun banco isto. Pero porque... É porque me sabes cambiarlo aquí. Vamos para un banco. Non estou entendendo o proceso deste. Moi ben. Por aquí quería ir. Ah, que ahora hai enemigos, vale. Ah, sí, pero sí que golpea distinto. Ten menos alcance. Oh, que curioso. E este ataque? Vale, este ataque teño. Entendo que agora quito máis vida, pero é máis próximo. Ah, curioso. Bueno, sigo necesitando 3 ataques para romper esas xaulas. Espérate, fago... pero agora que é isto? Agora son Sonic. Non estou entendendo que está pasando ca miña vida. Non podo cambiar de...
Vou a un banco. Vou a un banco de verdade. Pero consuma a miña vida ou dos ouros? Porque aquí non me quedou claro. Non, preciso o mesmo número de golpes. E non sinto que lle este roubando vida a ninguén. Banco. Banco e vamos ver que está pasando aquí. Podo cambiar agora? Sí. Vale, podo cambiar agora. Vale, en este podo yo entón meter aquí. Que lle podo meter aquí? Podría meter isto. Só teño este. En estes de aquí non sei que non lle podo meter de momento nada. Entón non me compensa. Se só vou ter isto, creo que non me compensa. Prefiro ter este. Que teño máis cousas para facer. Vale, de feito, acabo de lembrar unha cousa. A canto estou de viaxe rápido? Vale, hai que ir por aquí. Se me deixo caer vou por abaixo e despois vou pola dereita. Vou deixar caer por ser máis doado. Non, isto é máis complicado, creo. Vou morrer agora xa porque sí. Vale, vou fazer unha cousiña que se me olvidou por aquí. Viaxe rápido. Non é por aquí. Xe, notame un pouco que estou avanzando máis lento. Estou como que non estou indo moito a zona nova. Estivo esta da vez, está ben, pero non é unha cousa de avanzar moito de trama. Vale, vamos ir mercar aquí unha cousa na tenda principal. Non, estou dicindo como se tuvese moito carto. É todo tan Blasphemous algunha cousiña. É Hollow Knight con Blasphemous este. Tenda. Hola, vexante, que facer negocios? Veña, sí. Isto quería, metal artesanal. Porque isto... Agora hai unha persoa que igual me quere aquí isto para algo. Entón volto para onde estaba. Vou ao comerciante e despois vou polo camiño que sei que me quedaba na zona verde. Volto ás dorcas profundas, seguro que sí. ¿É por aquí? Sí, recto. Aquí hubo unha batalla chula, verdade? Este xa, non? Voy un banco aí, vale. No, paseime, que fixen? Que fixen aquí? Ah, no piso de abaixo. É por abaixo. Sénteme aquí unha vez. Si, aparece no mapa. Bueno, séntame.
Piso de abaixo. Temos chimpos que peguei aquí moi bonitos para que volver a facerlos. Wey, wey, wey. Vale, agora aquí abaixo. E aquí direita. Por haber un banco, sí. É aquí. Ah, aquí estás. Entón, necesario un tal. Pero aparte, necesito Rosalindas destas, vale. E que pillaría? Vale, isto son as cousas para chantarlle ao vermello, ao azul e demais. Entón, dous vermellos estarían ben, porque así podo ir co outro. Teño dous tipos de ataques, polo visto, por algún motivo. Bueno, pode ser interesante, non me urxe. Voltamos para arriba. Co cal agora sí que todo para dereita. E a ver o camiño novo, que creo que me falta. Porque se non me falta, non me falta, se sei por onde ir. Ese pode ir, aí pode ir por arriba. Ahora depende do que haxa correntes de aire, que técnicamente a última cousa descubrín e o que menos explorei. Bueno, este chimpo antes tampouco podía facer. Vale, por aquí non podo ir. This is correct. Vale, entón formigas ninja. Somos as formigas ninja. Vale, un camiño por aí arriba. Formiga, que? Cansaste? ¿Dónde vas? Tienes demasiada vida para mi gusto. Vale, por arriba, por ahí arriba, ¿por dónde se va? Ah, por ahí puedo ir. Claro, eu antes non tiña isto, entón non podo ir por aquí. Ten sentido. No, pero por aí puiden ir. Bueno, vou investigar isto, que non estou seguro se estiva. No, por aquí non fun. Veña, vamos a ver isto onde nos leva. Por aí arriba non podo. Vale, terreo novo. Vou me curar. Pouco me gustades, chico. Vale, eso, un campo de rosarios. Ok. Vale, pues para dereita creo que por aí por arriba. Vale. Y por aquí puedo seguir para arriba. Ajá. Vale, this is new for me. ¿De aquí hay camino para derecha? No. Vale, teño un viaxe rápido aí que igual é máis... Ah, hai un camiño aí que igual sea... Ah, isto igual abre cousas aí. Ajá. Ajá. E ahora isto tamén abre outra vez. Ajá. Estamos todo ventilado. A ventilado. Non sei que acabo de romper, pero algo hai por aí.
Vamos pola dereita, que isto ten pouco percorrido, parece ser. Ui, que significa isto? Estos son 6 toques. Por que hai outra vez? Que é o propósito deste sitio? Non entendo. Pois de momento non lle vexo máis sentido que matar formigas, así que vamos a ir para arriba. Non sei que é ese icono. Igual máis tarde. Por aquí hai camiño a esquerda, vamos ver esta esquerda onde nos leva. Terreo que pilla toques formigáceos. Joder, que salto máis bo acabo de facer. Vamos ver. Ui, que hai unha formiga ninja aquí. Somos as formigas ninja. Pois caiu. Rosarios. Banana. Tiñas toda a pinta ser un camiño. Uepa. ¿Cuántos toques hay que darte a ti? ¿12? ¿10? Vale, con esto vamos para abaixo. Bueno, vale. Que entra menos luz, por lo que sexa. Xa me temía unha destas. Vale, ninja. Hai un piollo. Pasa que non te vexo. Espérate. Non me podo curar. Vou gañar a isto. Nestas condicións, non? Vale, iso bate. ¿Dónde vas? ¡No! ¿Dónde estou? Bueno, ainda chai un camiño. Vale, ok. Bueno, este vámonos a facer así, pasando de todo un poquinho. Agora isto que deixamos moito máis rápido, non? Si, vale. Ui.
Vale, hai un banco aquí. Veña. Firmo. Peregrino, vostede que se manteve firme na fe foi levado lonxe. Esta estación ofrece un breve descanso a todos os devotos. Ai, meu amigo, cantarín. No se desespere, peregrina amiga. Levanta a vista, leve o seu canto. No tema, peregrina verdadeira. Acreditar é unha escolla e tanto. Ei, hola, estes campos non son maravillosos. Encima de nós están os belos pantanos, onde todos os peregrinos poden encher súas barrigas. Estes campos quentes son mesmo unha maravilla. Mais cazadores rondan a grama alta. Tocar o seu instrumento só irá alertalos da súa presencia. Estou dicindo ela. Entón, alertalos eu vou, pois onde moitos se reúnen, belas cancións son cantadas. Xerma. Pero que cansar. Inserir rosarios. Non teño, porque morrín. O cal non pode ir ao banco. Isto leva a algún sitio curioso que eu vou investigar despois de... Ui, onde vou? Ajá. Acaba de abrirme este camiño que vai dar outro sitio distinto, que vai abrir... Vai abrir aquí isto. Vale, moi ben, xa que estou abro. De todas maneiras non debería seguir. Debería voltar polos meñas pertenencias, pero abrín isto, xa está, moi ben. Veña. Por onde se vai? Ah, por aquí abaixo. Ok. Xa case estou. Vale, formiga. Onde está o capullo? Está o capullo aí. Que é onde quedo preso xusto. Se salto, xa está. Moi ben, piollo libre. E ti se me queres matar agora, faino. Pero non o faz. Queda pouquiño, debería acabar de investigar esta sala. Xa vou para arriba. Es unha pinta de parede que se rompe. Efectivamente. Está ben que o dixen antes de intentar rompela. Vale, conecta por aquí con algún tipo de mundo que estaba antes onde había rosarios. E por aquí haber algunha parede que... paso deste señor. Vale, entón podes atallar por aquí. Joder, claro, que ven a abrir paredes para tallar e demais. E eu para bater con este de aquí. A ver, Moi ben. Bueno, pues voltamos para arriba. E vamos polo camiño de arriba, que parece que é a novidade. Ué. Espérate, agora teño pasta por rosario para pagar o... Ui, se agora teño para o banco e para máis, veña, vamos a darle o banco. E agora teño dúas opcións. Ou vou para a dereita ou vou para arriba. Que dices por aí polo chat? Dereita ou arriba? Aquí está o banco. Estación de descanso. Ui, hai un señor que ten pinta que vai abrir unha conta de banco tamén. Vamos ver o mapa un pouco con calma. Nada, pode ir por arriba, por aí. Ou, agora mesmo, creo que pode ir pola dereita. Bueno, pola dereita non está claro que pode ir. Vou intentar ir pola dereita, para que me digan que non podo ir. Sí, vou intentar pola dereita, se non pola arriba. Hai unha parte que me queda sen pintar, pero non sei moi ben como ir de momento. Cando teña doble salto, imagino. Hai unha zona aí na médula para ben para arriba, pero ten pinta que teño que ter o da doble salto, non, o da parede.
Ves descansar o teu corpo cansado? A subida é excruciante. Fico impresionado de ver a alguén sen empuñar firme un arma que teña conseguido subir tan longe. De facto somos afortunados por ter chegado ata aquí. Mas máis afortunados do que moito, xente. Ou tal vez a diferencia entre os afortunados e os desafortunados sexa apenas a fe? Ui. Agora, en canto descansamos, que tal se negociamos? Se tes rosarios, eu aceptos con placer. Que tes ti por aquí? Eu teño carto. Para todo menos para isto. Isto que? Bolsa de ferramentas. Para cargar máis ferramentas e fragmentos. De momento non. Un fardo sagrado para axudar a manter súa compostura, sexa o ferir outros ou ser ferida. Permanecerá firme en lugar. Vale, habría algo parecido no anterior. Medallón memorias. Memorias só nos sobrecargan, pero algúns peregrinos ainda se agarran elas con unha devoción despropositada. Esta memoria non é túa, pero tal vez podas encontrar un uso para ela. Isto debe ser para algún obxecto despois, en algún momento de máis. Isto creo que realmente non o perdo, senón que xunto 80 rosarios aí. Non sei. Vou pillar o cinto pesado. Compartir a tua devoción comigo trae a sorte. Vale, aí está a tenda indicada. Debería equipalo. Pasa que a outra opción é non meterme no mapa, que non apareceu no mapa. Bueno, como vou ir a zonas novas, non é tan importante ter a brúxula activada. O compás. Eu creo que así sí. Veña. Todo satisfeito acá. Por onde se sai? Hai que premer o botón. Moi ben. Non ten o de ding dong. Vamos por a dereita, se hai camiño ou non. Non hai camiño, a ver. Ui. Quen tedes aí? A quen tedes aí? A quen teñen aí? E outro cantando. Bueno, a outra, Sasha. Veña, pois por arriba. Ui, claro, pero fai como un parry raro agora. Non botarme para baixo, manterse arriba. Ui. Caiu nisto. Estamos facendo aquí unha vertical boa, Xeme aquí algo, non? Ok. Pero estoy viendo alto, alto, Creo que por aquí no me ha dicho nada. No hay nada. Correcto. Zona nova ten pinta que nos leva isto. Ui, ven arriba, Toma hacia da chuvia. Pantano cincento.
Ah, está por aquí a do mapa. Aquí está. Imagina fora. Saúdos de aquí, de Shakira. A ver, estou falando ela. Saúdos, Shakira. Eres unha vista benvida entre a penumbra húmida destas cavernas. Ah, vale, xa entendín. Arriba, o que aparece no medio no dibuxiño este que hai a esta altura, se aparece a cara de Sison, fala ela cando non fala outro. Conta agora, vale? Xa está. Ai, rapaciña da agulla, teu aspecto ainda é afiado. Meu respeto permanece. Mira, unha cousa, moitos insectos feroces andan por aquí preto. No lago que hai sobre esta caverna, unha horda esfarrapada abrigouse encima dun bello monte de agua. O dominio do voo deles volvese perigoso. Meu caparazón carregará para sempre as marcas dos seus golpes. Se estás procurando un camiño seguro, vaite a dirección do centro desta terra. E non teño para comprar o mapa, co cal vou esperar un pouquiño e volto, vale? Sí, en banco. Moi ben. Mentre non lle compro o mapa non hai por onde pintar. Vale, por aí hai cousas que non entendo que me sinala. Que é isto? Non teño 80 rosarios, así que non. Vale, teño que facerme rico. Arriba hai rosarios. Por que non? Por que non os tiras? Vale, estos son inimigos que había ao comezo. Este non. Podo tocar auga, non? Sí. Ai, podo nadar rápido. Vale, de feito un camiño por aquí. Sí, non sei por que miro o mapa. Aquí como as bolas. Na auga non podo atacar. Ajá. Pergamino do oso. De oso. Bueno, xa sabería logo pa que. Vale, bo baño. Ah, sodes. Ajá. Para que me está... Ah, estás amenazando cousas. Estou con un de vida, moi ben. Bota fumeiros. Son... Sí, son cascabeis, pero son... Teñen forma como do... Da boliña esta que vai no pau dos peregrins. Non sei como se chama. Notas a miña cultura do Camiño de Santiago. Vale, creo que teño para comprar... Mercar mapa. Vou mercar mapa. Veña, xa, rápido. Curre. Sí. Vamos ver o mapa. Efectivamente, por aí abaixo non había camiño. E por aquí á dereita hai camiño. Me parece máis curto. E hai unha cousiña aí de interés. Vamos pa dereita. Ende que me ixo que ir pa o centro, mellor. Pero en fin, ahora xa estamos. De feito, non podo voltar. Unha vez que enro aquí xa non podo voltar, vale. O sea que aquí hai algo que me... Isto chamanlle un soft block, porque chaman nos Metroidvania. Que agora verá algo que me permite voltar. O sea que me obliga por aquí a facer a cousa. Joi, non vos vexo sair,
Vale, hay que abrir esa puerta por otro lado. Uy, de un en un estes, ¡Ostras! Pero... Este pájaro... Vale, xa pode abrir a porta. E pon aquí, que é isto? Que é este sitio? Hai rosarios. Justamente. Vale. Hai un ratón. É o meu inimigo final este ratón. Vai haber un rato xigante, verdade? Tes unha pinta de zona onde hai un boss. Ah, non. Son así. Espera, pero... Eu estes rosarios... Se agora... Fago así... Oh, toma, é Nadal. É Nadal. Ráfaga, non. Hai moito rosario aquí para que sexa todo isto tan de balde. Aquí hai un camiño. Máis rosarios. Tes unha pinta de zona de boss. ¡Vamos! De Vilar de Boss. Hola. Ah, é unha combinación destes. Hai máis distos. Estou esquivando. Como cadrou. Vale. Vale, lánzalos en... Sí, en 0 graus, 90 e 45. O sea, estou unha paxarería. Vou quitarme o pequeno primeiro. Xa antes dixen, quero os de un en un. No, non vayas volverte tola por él. Cúrate, vale. Abro pequeno, xa está, fora. Veña, este con calma. Vale. Estes desde abaixo son fácil. Vou calar boca. Uf. Vale, un menos. Estamos arrinconando. Vale, ben curado. Ahí, congelado mentalmente. Curarse. Bueno, por lo menos teño tempo para curarme, polo xeral. Un fora. Este. Ahí estamos, veña, ven. Que é isto? Ah, rebote vou como
alto. ¿Qué pasó? ¿Habría algo aquí? ¿Cambio de clima? Non sei que fixen. Estou confuso. Aquí ven unha cousa, moveronse unhas rodas, de fondo moveuse a iso. Pois igual abrí unha porta que non sabía que estaba pechada. E abrina, porque sí. Esta non é. Ahora isto. Ah, vale, ahora posso ir porque hai isto así. O sea, para pillar esos rosarios que xa os apañara de outra maneira. Moi ben. Ah, e agora imagino que abrín estas cousas de aquí. Mira, baixa, porque senón... Para que me dis que baixa se me andas zupando? Ui, vale. Entón... Claro, isto abre unhas posibilidades agora. Pasa que eu teño que ir cos rodíns para este plataformeo. Teño que flotar e ainda así, sabe? Adeus. Bueno, adeus, estás aí. Ah, que era un paxariño pequeno. Eu pensei que era un micho, perdón, un ratón. Un rato. Vale. Abro. Están os 5 piollos. Liberaos. Hai que voltar a onde estaba a piollada. Desexo actualizado, efectivamente. Vale, isto para ir para baixo. Vale. Por aquí non hai nada. Por aquí non hai nada. Ok. Seguimos subindo esta zona. Vale, vou tomando descansos en plataformas. Vale, por aquí subín antes. Pasei fume para a dereita, ahora vou para a esquerda. Aquí. Fui, estamos indo bastante arriba. Aquí hai algo. Ah, pero preciso para ir para aí. Vale. Non? Ah, pero faltame o dash. Ah! Ah! Odio estos saltos en diagonal. Veña, outra vez. Por que non podía saltar para baixo como no Hollow Knight 1? Que necesidade de innovar? Bueno, podo ir por aquí, estou pensando.
Creo que abrín esa porta que está aí abaixo. Creo que estou bastante alto dentro do que ven sendo aquí. Ali arriba podré ir. Epa. Vamos ver. No, creo que non. De momento non. Vou probar por aquí. Non cheguei. Isto que hai? Que hai aquí? Unha tenda? Isto é un piso arriba. Bueno, interruptores e portas abertas, eso sempre é ben. Rosarios. Tiene bastante carto. ¿Qué me pediu carto fai pouco? Ah, hai un señor, sí. Por esta tenda. Vale, isto como un camiño alternativo. Aquí morreu alguén. Vale, cordón de rosarios desgastado. Estou facendo camiño agora, creo. E vou acabar voltando na tenda onde estaba o banco. Pero desde máis arriba, non? Sí. Vale. Entón agora na zona onde estaba a tenda, agora xa teño as plataformas estas tamén. Feito aquí está o mapa. Estou non sentindo cantar. Entendo que agora podo volver por aquí. Sí. Vale, podo voltar por aquí. Vale. Voume sentar, actualizo o mapa. Efectivamente, fixen un camiño de volta por arriba. Estou onde está o banco. Para os que estedes vendo, non vos estedes facendo un mapa mental, que é normal a non estar xogando. Vale, entón teño aí como unha mini zona que está aí arriba desbloqueada. E logo hai un camiño por arriba que non usei agora, que abrí unha porta. Debería voltar para atrás. Volta atrás por arriba xa. Bueno, en algún momento daráseme ben esas plataformas, pero de momento... Meu Deus. Vale, vou ignorar este inimigo porque total xa... Vale. E agora aquí, se salto un pouco máis para arriba... Aquí estamos, vale. Oh, oh. Tamén lanzo cousas, se queres. Que non sei, é para o movimento este de lanzar o nunchaku que lle digo meu, hai que presionar arriba o R1. A verdade é que pareceme molesto. Non entendo por que non só co R. Espera. Veña. Volto outra vez. Bueno. Estoy indo arriba, Sí, pues el camiño que hai por ali a dereita todo, hai un camiño aí para arriba, acabo de subir por aí. Menos mal que hai como paracaídas este. Poder novo, poder novo. Este podo agora poder. Filla dunha terra distante. Nós, os que restamos, esperamos por tanto tempo que vincules a nosa forza á súa. Retoma o futuro do noso reino maldito. Que será o das paredes? Ataca creando unha tempestade de seda ao teu redor. A habilidade de seda pode ser capaz na... Vale, entón, no lugar de este ataque... xa se equipou.
Vale, como unha especie de escudo ou tal. Vale, teria que estarlo usando agora, seguramente, pero... A ver, vou fazer a prova. Moi ben. A ver. Non tiña seda suficiente. Vale, perdón. Agora... Ah, vale, que me dio camiño. Ben. Funciona. E agora estou... Ah, xusto cando acabo de subir. Vale, pois bueno, foi interesante voltar por aquí. Espera, deixei algo por aquí, eu creo que non. Non. Foi interesante subir por aquí porque... un poder novo. Entón agora para a esquerda, tal que por aquí. Non, o seguinte. Fora. Por aquí. Ah, por aquí, por aí, máis para arriba, sí. Vale, vou descansar. Ai, non está agora... Ei, onde marchou? Marchou. E agora non me podo sentar aquí. Pero isto... Fastidoume o conto. Vou pragar aquí, que había unha cousiña que me pidía 80. Ui, agora hai enemigos aquí. No, igual había antes tamén. Vale. 80 rosarios, sí, que vai ser un banco, non? Vai ser un Blasphemous agora isto. Ah, non, un facedor de cordón de rosarios. Focal. E contén 60 rosarios. Vale, para non perdelos. O sea, ti pagas 80, pero aseguras ter 60 sen perdelos. Ah, amigo, pois non me interesa. Eu vou xogar a non morrer. Non preciso diso. Ben, vamos a abrir camiño por aquí. Agora sí, un banco. Claro, ahora que... Sí, ¿no? Gutucón... Vale, en teoría ahora sigue por la izquierda, que hai camiño por aí. E de feito... Mira, eu creo que vai conectar co formigueiro por aí abaixo se investigamos. Lago dos Corvos, vale. Era iso. Podo engañarse a algún inimigo sen que leve 4 golpes. Eu. A auga non a levan ben, polo que sexa. Vale, agora... Ah, esto é a tenda. Ah, pero entras por arriba, vale. Ah, pero entras por máis arriba. Ah, aquí estiven antes, non?
Non. Rase polo outro lado. Entrase por outro lado. Quaselar. Case un lar. Que? Ei, viaxante. Buscas unha vida, un descanso ou ambos? Hola, bo insecto. O calor da solareira é benvido nestas planicies encharcadas. Si, unha subida húmida por estas bandas. Antes só peregrinos pasaban por min, pero os tempos están extraños e ti non és a carcasa máis exquisita que ando por aquí. Un bello guerreiro barullente apareceu non fai moito, causando a maior confusión. E agora, unha moza xove aloxouse no cuarto de enriba. Debe ser a dos mapas. E o bello guerreiro barullento non sei quen é. A moza comentou que procura insectos valiosos como a ti. Tal vez vaya a pena dar unha pasada por ali, se ainda non fuches. Bueno, vale. Queres unha bebida? Meu néctar trae calor ata nos parazóns máis fríos. Incluso neste tempo encharcado. Comprar unha bebida? Sí. A recuperar todo e xa está. Agora só poucos peregrinos máis fortes sobreviven hasta chegar a miña morada. A maldición de fiar longo leva o resto. Pobres coitados condenados a vagar por aí. Ás veces voto pensando, será que é o que restou da mente deles o que os mantén andando ou algo totalmente diferente? Tiño un banco tamén para descansar. De feito, vou sentar para actualizar mapa. Non houve moita utilización. Vale, estou no banco da esquerda agora mesmo, que é esa casa de aí. A mi camiño por arriba, a ver se chego. E pola esquerda teño bastante que investigar. Isto sei no trailer. Oh, unha doce sorpresa para Nu. Ti és adulta, non? Crecida. O sea, estás preparada para cazar? Non son rapaciña xoven. Entón, perfecto. Non quero facer un desexo para ela. Ti vas buscar moitos insectos fabulosos a Firlongo e cortalos. Cortalos coa túa lámina. Cortalos co teu espírito maduro. Cortalos co teu corazón adulto salvaxe. Podes axudar a Nu? Podes pegar o pergamiño... Podes pillar o pergamiño e encher as páxinas co seu... Aprendizar dos seus cortes. Vale, o inventario de inimigos. Veña. Desexo prometido. Oh, vas facer a Nu tan feliz. Caza criaturas desta terra e rexistras neste pergamiño. Diario da cazadora. Vale, isto había que aparecer no anterior. Derrota enemigos para meteros ao registro do diario. Revisa os inimigos de retargo no panel diario de menú. Coñecer os habitantes dunha terra é unha tarefa que compensa. Tal vez ti sexas máis adulta do que imaginas, Non? Oh, un eluso deses fai a Non tremer. Entón, veña, caza, persigue e comece o noso aprendizaxe. Xa levo 41 de 100 insectos que hai. Traballo difícil aprender tanto con criaturas, pero para Nu é moi gratificante. Agora, veña, caza, persiga, señorita adulta. Nah, xa non quero máis bebidas, xa está. Non quero. Vale, parece que hai un sitio que se pode facer igual algo, pero non chega o momento. Vamos a intentar ir por arriba a dereita. Ah, non, que xa me acabo de soft bloquear e non podo voltar por aquí. Moi ben. Pois por aquí. Que é iso que está aí? Ajá. Por que sodes inimigos do Blasphemous agora de repente? Vale, golpeades para atrás tamén queda gloria, moi ben. Ajá, novo registro no diario, moi ben. Non facía falta comezar agora o registro.
Pegas como 2 ataques. Vasme matar porque non... Por aí, veña, vamos a aguantar. Vale. Non eran bosses, son inimigos que creo que vai ver máis despois. Sigamos. Despois desta encerrona, nunca mellor dito. Estou me deixando caer demasiado. Vale, hai unha viaxe rápida por aquí. Vamos a activala. Canto me piden? 80, veña. Viaxe rápida. Debería voltar á vila principal nalgún momento. A facer que? Estaba dos piollos por ali. Pero bueno, vamos a sacar de aí para esta zona porque eu creo que vamos conectar con algunhas de abaixo. E se conectamos xusto co que está abaixo, creo que estou preto dos piollos para pillar recompensa. Bueno, non sei para que o chamo, non vou usar. Non chego. A non ser... Hola. Hola. Hola, podes vir? No. Vou probar unha cousa. Senro. E volvo a pasar por aquí. Sí. Ah. Como cheguei antes, o? Vale. E agora ti se vai, xa se fago así. Oh. E ti que fas con esas tesoras? Vaste mancar. Carafio. Vas me deixar sair? Non. Non. Tanta tontería. Que me cago. Era o equivalente a Leonardo Dantes con tesoiras. Vou facer este chimpo, saia onde saia. Xa está. Un éxito. Que poético quedou. Cas borboletas saindo da caída. Seda, seda. Estos de arriba. Estou onde penso que estou. Vale, hai como un camiño aí. Vale, é difícil explicar, pero xa me enterei eu máis ou menos. Ei. Vale, outro caer rompeu este cartaz, que era para a esquerda. Isto é super blasphemous todo. Vou fazer máis o ataque de carga aquí. Está ben.
Vale, vexe rápido xa fixen por aí. Entón, isto aquí para a esquerda. E agora se podemos para arriba e a dereita. Están as tesouras. Un camiño non. Ainda máis para arriba e para a dereita. Non quero agora por rescatar esta xente que está aquí. Que orientación teño, que ben, moi ben. Dá gusto así. Burro, malfeitor, criatura vil. Quen ousa acordar despertar ao valente Garmon do seu merecido repouso? Garmon e Zaza. Un pouco Don Quijote, non parece? Non desexe incomodar, nobre insecto. Só estou pasando por estas torres para mellor entender o lugar. Ah, mamido. Ah, coñecendo o campo de batalla, razón digna dunha guerreira. Mira para ti, a tua postura e a tua lámina, soiso xa case clama por combate. Como o máis valente dos cabaleiros, se me fose feito un desafío directo, a honra exixería que o nobre Garmon o citase. Felizmente parece que non é o caso. Para ser sincero, ainda me estou recuperando dun certo desentendimento. Se me tiveses convocado para un duelo digno de cabaleiros, non teria tido o privilexio de ver miña forma máis gloriosa. Bueneira. E que te trae estas terras, Garmon? Tamén estás en busca da cidadela no alto? Sí, pero non confundas un valoroso aventureiro con un simple peregrino. A miña misión é sagrada, compartida co meu compañeiro máis fiel, o estimado Zaza. Non buscamos a cidadela polos seus tesouros, non, irmá. Vamos atrás dos seus gobernantes, exixir respostas, pola forza, se é necesario. Pola nosa amada vila, a cual xuramos as nosas carapazóns, que non sei como chamar caparazóns estos. A terrible maldición dos fíos que caeu sobre o noso pobo, somos tudo o que restou, o que queda, encargados de manter viva a súa memoria, e coa esperanza de ver algunha xusticia feita, cumplida. Xa está, non? Boa sorte na súa misión, Garmon. Se espera conquistar algunha xustiza polos que se foron, sospeito que ainda terás moitos desafíos por diante. Sí, Zaza e eu loitaremos ata o fin das cavernas, se for preciso. Polos insectos que guardamos nos nosos corazóns e pola nosa honra como cabaleiros. Moi ben. Vou no tomar como que despido. Isto é parriable. É parriable. Ala foi. Estou indo para arriba. ¡Oh! Tes trucos, sabes trucos. Este truco. Gustouche. Non teño este, ala. O laberinto das tesoiras, moi ben. Me he metido en unha cousa. Preciso un golpe máis a alguén para curarme. Ou un banco directamente. Bueno, ese de abaixo creo. Isto é un atallo, vale. A ver, había un enemigo que creo que é manexable. Vale, e agora podo curarme. Jo, que ben transmite a música. Ai, isto é moi Quijote esta zona. Fixadvos aí os muiños de vento. Acabamos de ver o oeste. Eu creo que hai inspiración un pouquiño, Que muiños de vento. Que pinta muiños de vento nestes mundos? Vale, agora mesmo estaría xusto no punto. Mira, onde teño a cabeza o Silson. Voume meter nese tramo. O Silson, o Hornet. A Hornet. Vale, pillar seda. Debería pillar un banco. Haberá un banco aquí próximo. Aquí normalmente un sitio onde hai un poder ou algo así.
Capela do ceifador, vale. Todas as capelas hai movida. Que me deron na outra? Era como... Ah, era... Na da besta, deronme o cambio do... O de cambiar o... Donde eu poño os artiluxos e demais. Co cal entendo que todas as capelas son para desbloquear artiluxo... Bueno, perdón, ese tipo de obxetos dos distintos artiluxos. Vale, se vou por aquí abaixo. Vou por aquí abaixo. Creo que me quedo un pouco explorar por aí, pero bueno, vou baixar. Logo con mapa pechado xa acabo de acotar. Como che gusta. Non me vou complicar contigo. Teño moito rosario como para andarme complicando. Sí, habría que procurar un banco agora, Que acaba de pasar para baixo? Que era o Albia das 3? Que foi iso? Vamos a abrir isto. Parece que me estou metendo nunha gaiola. Aquí para a dereita. Ah, por aquí fomos antes, vale. Vale, acabo de facer un atallo para esta zona. Que antes subín. Pasa non me metín contigo. Dígame. O sea, non me caes ben, pero creo que tes un patrón. O sea, como diseño de xogo, creo que un 10, O sea, moi ben. É polo que me transmites a min como xogador. Non. Ui, ui. Que antes había un banco. Ajá. Vale. Bueno, pues déxame caer. Ui, que está aquí? Eu vou para baixo, onde ia esa ave super tranquila. Bueno, pois pinta que... Vale. Agora... Que é iso? Ah, son cepos. Ajá. Son cepos para osos, pero... Por ali hai algo. Moi ben. Joder, co básicos que son esos inimigos de ataque o que me están fastidiando. Habrá que ir por aí. Ou intento buscar o camiño por aquí. Vou deixarme ir por aquí. Non me está tranquilizando moito por onde estou indo, Porque vese máis ou menos o mesmo que na AP8 un día de néboa. Que es? Que? Oh, pero... ¿E ese gorrión? Quero investigar que é ese gorrión. Pero ti, que pienso che botaron? Ui, ui, ui. Non, quita o doble de vida este. Que fago? Toque chao, bico e vai. Bico e vai. Bico e vai. É que... Hola. Seguramente a estrategia máis valente que vistes en moito tempo. Se fai algo máis. Pensei que me dera a min. Pío paxariño.
Mima. Con tan pouco xeran tanta tensión, porque aquí o audio non ves moi ben que pasa. Medallón memorial, vale, isto xa mo vendían a 150 noutro sitio. Non sei para que será. De momento, como non sei, non vou pagar noutro sitio 150 rosarios. Porque non estamos aquí para tirar o carto. Hai que comprar pienso para os gorrións. Banco. Ah, chequei ata aí. Vale. Vale, abrí un camiño para baixo nun sitio moito máis feo e angosto para ir ao mesmo sitio, moi ben. Ja, reinícense estas cousas, vale. Este gorrión non o vin antes. É un ratón. É un rato. Que é isto? Todo xena menos a parte de morrer. Me estou desorientando un pouco agora, eh? Vale, eu baixei por ali. Por aquí isto novo. Efectivamente. Non tiña tan pouca vida. Donde está o banco? No hostal. Vale, non estou tan lonxe. Non estou tan lonxe. Simplemente tengo que ir para a esquerda, para baixo. E ali arriba quedoume como unha cousa por abrir. Un camiño. Vale, agora para baixo. Espera. Agora para a dereita. Vale, así atallamos, vale. Por aquí, isto xa abrín antes. Ahora un par de gorrións. Gorrión 1, ven aquí. Sí, é un rato. E aquí está, aquí morrín. Bueno, efectivamente. Gracias por lembrarme. Non outra vez. Contigo non, polo menos. Vale, isto é auga. Ajá. Bueno, non, dixen ajá, pero non estou convencido de saber onde estou. Por aquí. Para cantar veño eu. Para cantar veño eu no medio do Hollow Knight. Isto é un Asil Song, a canción do río Sil. É mellor se vou para a esquerda, porque se non me mandan a... Vale, entón, agora por aquí, indo para a esquerda. E aquí había, cando se deixou caer unha cousa negra, que vai aparecer agora clarísimamente por este deseño de sitio no que vai aparecer un inimigo tocho. Oxala me equivocase. Moi ben. Vale, hai espazo para xogar. Ostras, sabes trucos. E tanto.
vas para arriba. Non era o momento de curarse. Ai, veña, vamos. Moi ben, caída espectacular. Vou intentar subir aquí arriba de todo. Sí, casi me vai para baixo. Bueno, vai para arriba se queres. Vale, por aquí arriba deixeme algo. Por lo que entendo polo mapa. E isto podese facer. Ok. Efectivamente, ali hai un camiño por arriba. Igual non chego, No, por aí arriba non chego, vale. Xa debían ver antes. E por aquí antes fun para a esquerda? Sí. Sí, fun para a esquerda aquí. Era doado deixarse caer. Non era unha trampa de cousas destas, sí. Vou me xa caer polo outro lado, que creo que máis doado. Un pouco máis. Directo aos piños. ¡Ai! Grazas por colleros por min. Estaba así ca vendimia. Moi guai, o sea, gústame estes como inimigos, pareceme dinámicos. Mataránme en algún momento, pero... Hola, ¿qué tal? Pareceme chulos como diseño. Vale, ahora déxame caer. Aí estamos, pao xefe. Para cantar veño eu. Aquí estou co Hollow Knight. Peña, que esta é a un pouco mellor. Ainda non distingo as túas animacións, pero vamos aos poucos. Vale, setes unha bola entre as patas e que vas lanzar o das patas. Se pillas un pouco de altura é o de cargar. Efectivamente, vale. Vale, podo curarme no aire. É iso que supón, que te enfadas. Que lanzas dous, ok. Ok. Con distinta... ¿Qué? Uy, o boomerang. Uy, o boomerang. Boomerang. Iba a boomeración. Non. Boomerang. Boomerang. Non se eche salto. Así mellor, grazas. Boomerang. Viva a boomeración. Boomerang. Ay, está aquí. Derrapando. Uy. Vamos. Pasado xogo xa, Moi ben, espectacular comezo. O sea, tedes que falar o chat xusto no vos. Bueno. O sea, tedes que falar no vos para chamarme Boomer.
Isto con Freixanes non pasaba. Ui. Mira que acrobacias. I'm Sonic. Sonic the Hedgehog. Haha! Oi. Que faz aquí? Oh, Torora Tanen. Espera aí, irmá. Unha grande besta sombra estas terras, espreitando e gritando como un tirano groseiro. Creo que sei de que me falas. Zaza ven seguindo o rastro da criatura e agora teño certeza de que estamos pretos de encontralas. Estamos tan preto que ata o meu bigote se estremece. Ah, sabía esa. Unha besta desas é presa digna dos valentes, non? Entón, que me dis? Vamos cazala xuntos? Solicita axuda na batalla? Sí. A batalla que nos aguarda pode ser difícil. Aceito xo dos señores. No, vai morrer. Vai morrer. E vamos sentir mal. Burro, sí, ninguna forza no reino sea capaz de resistir a nosa forza. Avante, irmá. Zaza e eu estaremos logo atrás. Pero ven atrás. Isto no Blasphemous tamén pasaba. Eu creo que hai cousiñas que viron de Blasphemous, Habrá máis xogos, pero eu creo que isto sí que había en algún momento puntual no Blasphemous. Bueno, de momento están ben atrás. Estou tranquilo por eles. Acabo de decir Jerónimo. Bueno, me está despistando máis que... Por que xoguei moi ben a primeira e a segunda e agora parece que non sei xogar o Hollow Knight directamente? No, estásme despistando. Estásme despistando, señor. Vamos a comentar. Canto tempo me leva ir do punto A ao punto B? Van como 4 segundos desde que empecé. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16. Por aquí non me voy a ir. Medio minuto máis ou menos debe ser cada vez que teño que voltar para lá. Xa non está aquí. Vai ser que agora aparece. Xa o matei. Ah, veñen agora. Jerónimo. Desde que está o queixote duro menos. Non era por aquí. Pero, ¿qué estoy haciendo ahora? Bueno, se non pillamos un viaxe rápido, vamos por outro lado. Non sei se pasa, tampouco sei se hai moito máis alternativas para ir agora mesmo,
teño moitos rosarios, Igual toca ir de compras. O sea que non o vexo difícil. Realmente estou xogando mal. Porque non é... Porque eu se xogo esquivar, máis ou menos. Concentrado en esquivar. Pois, oye. Así que non estou acostumado a ter tanto espazo. Entón non se move como xestionar que se me mova a pantalla e demais. Vale. Curamos agora, que é un bom momento. Vale, agora é cando fai varios ataques e máis. Isto é novo. Iso no... De onde saíron ahora as rodas esas? Non me está encantando este xefe. Bueno, dentro que cabe, este intento foi unha melloría con respecto ás 420 anteriores. Estou practicando aquí un movimento. Sí, para perder os rosarios que teño, sabes? Debe ser. Efectivamente. Lembramos que se mañá pola mañá ás 10:30 comezaremos directo tamén seguindo co Silson ou co Marvel Tokon, que temos acceso á beta. Se sabe, xogo de loita de Marvel que vai sair en 2026 en PlayStation, pero convidaronos a beta xente de Sony e pois vamos probar un pouco que tal. Non sei se vai ser ao principio ou ao final do stream, porque hai uns horarios un pouco raros, entón non sei se con que hora cadra aquí. Pero bueno, iso. Vamos a centrarnos no xefe. Efectivamente. Bueno, curado, veña. Vale. Ahora ataques raros que non sei por onde veñen. Non dou pillado por onde vai esta segunda parte. Outro tampouco pensedes que me acaba de axudar o Quixote este, porque méteme máis info da que igual quero para intentar adiviñar que pasa. Porque os ataques, polo que sexa, para o Quixote non van. E se sigo correndo para a esquerda, que pasa? Vamos parar aquí en algún momento. Non levei máis porque non cadrou. Vale, vais a volver tola.
Vale, isto está bloqueadísimo. Ah, e vai seguir cargando hasta que asalte. Vale, vale. Bueno, unha información importante. Isto xa non sei que faz. Nin por onde ves. Se sabía que iba a facer eso. Non! Parte está agonizando o outro. Ah, vale, sigue vivo. Xa me preocupei polo outro. Foi mellor, veña. Eu creo que nunha destas antes de que remate o streaming. Al timing. Non lle fago un golpe desde arriba nin que me paguen. Cura. Esa subida. Buah, subida e con ataque despois. Subida con, o sea, barrido con ataque despois. Co cal a miña caída algún día destes. Boas tardes a todo isto, John, que non che dixe nada. Da sexta. Ui. Bueno. Está boa. Un pouco máis levo xa. Non lle estou extinguindo moi ben cando fai ese barrido, cando fai o do outro. Este non distingo un do outro moi ben. Bueno, bueno pillando. Un é como máis para arriba, outro como máis para atrás, parece. Efectivamente, vou tamén o cuspe xusto a acabar o paso. Vale. Leña.
Joder. Estaba en un momento y digo, esto vamos a una hojita ahora. ¿Qué pasa? Muy bien. Vamos, Quijote. Cabalgamos. Bon combate, irmá. Bon combate. A pesar de ser terrible e persistente, a besta non foi oponente para nós. Veña, con orgullo. Os insectos desta terra cantarán a nosa victoria para os seus descendentes. E para os descendentes dos seus descendentes. Por toda a eternidade. Ah, sabía esa masa. Aínda que a poeira non teña sentado sobre a nosa batalla, Zaza e eu debemos partir en breve. A memoria da nosa vila nos impele a seguir para adiante. Adeus, valente irmá. Ah, sabía esa Vale, masa. repito mismo, moi ben. Adeus. E agora abriu isto porque sí. Tamén é familiar este sitio. E por onde van como as cousas que viaxan pola terra. Esta aldea acolle todos os que seguen o camiño sagrado, que poda repousar o teu caparazón entre nós e renovar as forzas para seguir aínda máis alto. Debería ir por abaixo ou pola esquerda? Isto é o Blasphemous. Todo está tranquilo, non está pasando nada grave. Campanulla asombrada. O sea, estamos dentro dunha campa. Blasphemous é moi forte neste Silson, Ostras. Dito cal, vou ir para baixo. Aquí hai viaxe rápido. Vale, pues vamos a activar esta estación. Vamos a activar esta estación. Hai un banco, creo que non vin. Teño rosarios, sí, ou teño rosarios? Meu gato fai ui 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 ui. Ah, este rosario. Xa por aquí. Creo que un momento a vila do comezo. Non, vou ir a médula. Vou ir a médula aos piollos. Xa que lles atopei todos os fillos. Creo que aquí é onde estamos máis preto. Porque os piollos son ese logotipo azul e eu estou onde a frecha esa... A frecha esa negra. Hai un banco aquí, de feito, efectivamente. Vale, para baixo, dereita e para baixo. Medula, a medula. Dismo porque madulas, non? Hai que madular. E como é o que estou dicindo caparazón, non sei se caparazón ou como é a palabra, porque esta sae moito. Carapazo, creo que carapaza, creo que usan no aquí en portugués. Un segundo tamén, de cando en vez, porque me están un videoxogo mandando aquí unha serie de señais que tampouco me están facilitando as veces. Sonic. Vale, por aquí. Salta, viste que non é. Por aquí sí que é. Que? Olla, olla. Tantas pulgas se xuntaron na caravana. Que milagre. Non temos palabras para agradecer por atender noso humilde desexo. As pulgas perdidas. Desexo concedido.
Barishkava. Ainda hai moitas pulgas para xuntarse a nós e xa descansamos o suficiente e a caravana precisa seguir para lugares máis altos. Ah, pero que descuido, meu forasteiro. Eu non me presentei, presenteime sen preguntar o teu nome. Perdame, por favor, como debemos chamala? Pode chamarme Hornet, mestre de pulgas? No, Hornet, mestre das pulgas. Saiba que eu, así como vostede, fico feliz en ver que as súas compañeras pulgas están a salvo na caravana. Estas terras son perigosas para viaxantes solitarios. Ainda teño unha longa xornada por diante. Se atopo máis pulgas, axudarei como puder. Para vos. Ah, é increíble, que cousa maravillosa para vir. Querida amiga, señorita Hornet, a nosa caravana debe partir agora, rumbo ao vasto pantano lá no alto. Você viaxaría conosco como ilustre convidada? Vanme facer un viaxe rápido ata ali. Unha viaxe rápida ata lá. Punta. Vamos probar. Excelente, excelente. Vámonos preparar e partir sen demora. Anímense, pulgas, pois a caravana está prestas de partir novamente. O sea, un viaxe rápido desbloqueado por atopar piollos. Realmente isto é un videoxogo. E o pantano é un sitio como moito máis para arriba. Debería ser arriba onde estaban os paxaros. Ah, non. Yanaga Noshke. Aquí estemos. A xornada ata aquí foi longa, pero non perdimos unha única pulga. Din que levan comida durante a viaxe en trae boa sorte. Debemos agradecercho a ti. Espero que a viaxe teña sido agradable para ti. Quen sabe, ata pracerosa, placenteira, acomodada xunto das nosas queridas pequeniñas. Elas certamente son compañeras de viaxe ben animadas. Non ten moitas oportunidades de convivir con criaturas tan cheas de vida. Chea de vida. Magnífico, e agora debe de ir ver a Griskin, que está ali sentada ao lado do caldeiro burbullante. Despois dunha longa viaxe, bebemos para revitalizar os nosos espíritus. Esa era a druida. Estou... O banco este en concreto... O sea, veño de estar aquí loitando. Ah, estou aquí abaixo. Aquí donde loitei contra o... o sea, a batalla que acabo de gañar. Estou na batalla onde acabo de gañar. Ah, ti es gris, Varga. Queres abrigar dese aire denso e cincento? Está pesado e húmido? Preocúpame da saúde das pequenas pulgas deste lugar. E ainda fican brincando na agua sucia. Eu mando disparar, pero só ríen, andan xogando botándome agua para min. Non teñen respecto ningún. A maioría dos insectos obedecen sencillamente a quen demostra forza e determinación. Fala con autoridade e as súas órdenes non son ignoradas. Pero ensinar iso é traballo do mestre das pulgas. Así que vou descansar aquí ata que haya que partir. Moi ben. Algo máis que contar? Bestas extrañas rondan estas terras cincentas. Eu oias ruxindo e gritando do lado de fora do campamento. É mellor ficar dentro en silencio. Moi ben. Que é isto? A señoría Hornet, non é? Benvido ao noso novo acampamento. A viaxe acabou e por iso brindamos. Antes non falei contigo, seguramente. Non é mellor a maneira de revigorar o espírito que beber a famosa cervexa de pulga. Acabei de facer un lote fresquiño, burbullante e quentiño. Ti és amiga de encontrarnos a pequenas pulgas partida, non? Veña, leva unha garrafa de cervexa de pulga contigo. Vai manterche quente durante a viaxe. Eu estou sempre parando máis, entón podes beber a vontade e voltar sempre que quixer máis. Coirazas tartarugas. E que non sei se é a casca. E que aquí hai como os cachiños da parte dura do insecto. Creo que é o que se repiten isto. Carapaza. A raj e casca. A casca ou coiraza. Vale. Si o do coiraza lembro cando falei da coiraza do azul do Mario Kart, por exemplo. Lembro que miraba para iso. Cervexa de pulga. Aumenta temporalmente a velocidade de movimentos e ataques. E é para usar aquí. Reserva renta. Non entendo ben como funciona isto. Vou probalo. Teño que estar nun banco sentado. Bueno.
teño que arse arriba. Teño que arse arriba. Vale, un turbo. Vale. Espérate, ese veño para aquí dasme máis. Ai, cóbrasme. Ok, xa vexo como vai o capitalismo. Moi ben. Vale, es un cartel que avisa que hai pulgas. Vale, aquí non teño mapa. E aquí é onde estaba a viaxe rápida. Por aí dentro. Fantasmagórica visión. Estou confuso para onde estou indo. Isto parece como a parte de arriba. Casco Madeira. Claro, fun tanto para a esquerda que cheguei a Illa de Madeira. Borfarun. Non, yo non, esta era unha broma. Non puxo nada no chat. Hoxe estou máis lento avanzando, a verdade. Onte fui como moi pa diante. Vale, isto non era un camiño. Todo este tempo non era un camiño. Non era unha opción. Era Matrix. Vale, viaxe rápida. Eu creo que estou ben. Creo que vou seguir avanzando. Porque do que vi no mapa antes. Vou seguir avanzando. Consigo o mapa de aquí. Hoxe está me costando un pouquiño. Pero creo tamén porque levo xa... Estamos a venres. Son de insectos. O sea, a parte dura dunha cascuda, como se chama, por exemplo? Sería esa a miña consulta. Seguramente sexa coiraza, non sei. Ei. Pesca usas ti, que hai segunda parte. Aí estamos. Vale, por aquí non se pode avanzar, que o cal é que buscar o camiño por aquí arriba. Bueno, estes inimigos son máis calmados, o sea, ven un pouco unha zona un pouco máis de relaxo. Procede a vir un inimigo super chungo ante esta frase. Sí, máis bonita esta zona. Que é isto? É algo que horror. Sí, pero como o material, non sei. Vamos a coller isto, que aí. Un pinolongo. Pinolongo. Ah, outro ataque distinto. Pino e puño balanceados, feito para perforar carapazas rígidas. O sea, coirazas rígidas. Duras, bueno. Carapazas, é que esta palabra está en todos lados.
Coirazas. Me pasa que coiraza non era, non? Vale, por aí arriba como vou. Por aquí. Eu creo que non pode ir por aí. Pero por aquí sí. Casca, moi ben, pois. A casca. Ahora vas e a cascudas. Banco! Por arriba, que non chego porque non teño habilidades. Pero debería ter... Ui. Polen. Polen. Fa moito isto xa de... Como mini encerros de inimigos. E estos... Vos non sei quen sodes. Bichos pau? Ou mantis directamente. Non, mantis non son. Son bichos pau. E ahora aproveitando a calma que ten esa de arriba, cúrome. Vale, non foi tan complicado. Vamos a desabrir o camino. ¡Banco! Teño rosarios. ¡Sí! Pero se cada vez que teño que dicir carapaza teño que abrazar un lusismo, non podo xogar mentre, sabes? É moi molesto. Non teño mapa. Vamos ver se aparece a señora do mapa. Ajá. Espectacular servicio. Señora do mapa. Pa dereita. As campás, sí. Ah, señor do mapa, hola. Sempre está cantando Shakira, por eso, ao ser Shakira. Oh, rapaza de agulla. Hack! Encontrei unha aldea aquí preto, no núcleo dun vello de antigos sinos. Os insectos da alá estaban enlazados silenciosamente nunha tela de seda. Parecía unha armadiña perniciosa de algún predador invisible. Saí de lá rapidamente. No, saí de alá rapidamente, intentando evitar os fíos cintilantes. Eu mesmo pasei pola aldea. A doenza... Ah, nas campás. A doenza do fío vin os seus sinais polas estradas, pero ela non discrimina. A maldición que asola a aldea está direccionada, focada. Un uso frío da seda nunha escala preocupante. Se o camiño permite, investigarei a súa orixe. Vale, entón quedo nos o mapa da cascomadeira. Ah, espete. Mapa da campánula, que é onde tal, e o mapa da cascomadeira. E xa estaría. Vale, temos carta para todo. E mapa de cascomadeira, que é onde estamos. Ui, perdón. Quería mirar o mapa. Vale, entón, agora estamos no punto pintado máis firme da baixo da esquerda. O sea, ahora mismo, máis ou menos donde teño a personaxe eu. Aí, neste cachiño aí. Este corredor de aquí. Onde está a miña personaxe. A cabeza. Tocando. Aí estamos aquí. Entón, queremos ir pola esquerda, a ver se podemos subir.
E son ir para a esquerda de todo. E arriba eu creo que... Claro, no banco ainda non podemos ir. Hai que ir pola esquerda. Se podemos para arriba, se non investigamos aí o fondo que hai. Kika, veña. Isto entendo que... Ajá. Vale, a diferencia que ahora desfanse. Iso ideal para min para corrixir trayectoria, como ven que se me dá. Nótese a ironía. ¡Banco! Aquí, non? Vincent, banco! No, ahora non vexo banco. Al final vou ir para a esquerda. No, aquí non hai banco. Senón non aparecía só da campánula por aí. Banco por arriba, entendo, non? Ai, e confúndense cas do polen. Por algún motivo deciden facer iso. Que me leva daqui a baixo outra vez. E, por suposto, agora ten que haber espiños polos laterais, porque para que vai ser isto un sitio seguro? Poden haber sufrimento. Vale, aquí a esquerda e viaxe rápido. Veña, viaxe rápida. Non temos rosarios. Bueno, ben. Xa os gastamos en cousas útiles, que te viaxe rápida e mapas. O sea, que ben invertidos. Que hai por aquí? Vale, hai viaxe rápida. Estamos agora concretamente, segundo fomos polo mapa. Creo que arriba todavía a esquerda. Sí. Vou intentar sinalar. Se agora eu saltase, estou na vertical onde está a miña personaxe, arriba a esquerda, no, na portiña que se abre por aí. Aquí a dereita pon que hai como un icono raro. Sería o seu ir aí seguramente, en vez de investigar por aquí, pero bueno, xa se encarga o xogo de que non vai por outro lado. Moi ben. Moi ben. Pinta que hai boss aquí, Aí arriba hai algo. Vale, por aquí non podo ir de momento. A ver se me dan xa o poder que falta, que está claro que me falta un poder por aquí. Bueno, se me dan que mo gañe, senón. Vale, agora vou ir. Estou con ese túnel que conecta ca sala onde está o banco. Dor de cabeza. Vou empezar los de aquí, que creo que me he acabado. Hola, bicho pau. Non sabe nada, vale. Vou ir para o banco. Espera, sí, vou... Espérate. Por aquí podo abrir camiño para bancos. Que iso? ¡Oh! Ah. Uy, así me es complicado. Sí, se me es complicado. Sí, pero non podo voltar de momento. Vanme dar o de subir este tipo de paredes en nada, porque senón, porque hai tanta cousa aquí. Ou dame un ascensor. Tamén cabe esas dúas posibilidades. Vale, descansamos. Aí está, todo o que pintei, vale. Vou intentar ir... Por onde vou intentar ir? Quédame unha pequena sala que non vin. Quédame un par de salas ocos por aí. E quedaríame por aí arriba tamén. Arriba a dereita aquí.
Vais a música. Xa sí que pasei antes. Pasei dunha cousa de saltos. Bueno, logo por aí. Estou preparado para isto. Que remedio. Veña. Ok. Estou arriba da sala do banco. Oh. ¡Ostras! Irma Alaska. Que puedo destruirlas, vale. No me puedo curar. Ok. Shachei. Ok. Voltamos. Vale, fan trampa. Realmente o ascensor tarda menos desde que das botón a chegar abaixo. Grazas, xogo, por facer a trampa aí, porque senón outro tamaño. Vale. No, ainda vou botar aquí un tempo. Se teño que facer isto todo ben sempre, creo. Veña. Vamos aí. Vale, agora sí que podo romper. Ok. Vale, reposicionas. Uy. Un toque máis. Os inimigos non os vi nunca. Podo curarme. Curei. A frase anterior foi abrazando o lusismo, non? No, comenta igual. Ti comenta igual, porque aparecerá comentario en algún sitio registrado. Veña, airearse. Vale, esta volve un momento. Vale, le vei un golpe por facer a tontería. Aquí os amigos estes, que non me caen moi ben. Pero é que me está desacribillando, chico. Ahora ven outro. Vou directo. Non, espera. Vas dar un golpe aí, espera que vou puño da cara. Ai. Epa. Definitivamente isto é un videoxogo.
Vísteme cun ritmo que non sexa moi rápido para que non caia aquí. Moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, e agora deuse o ordenador por meterme aquí frame rate de 5. Porque debe estar pensando alguna cousa. Espérate, a ver, ordenador, que che pasa? Está entrando un correo, que pasa aquí? No, pues está ahora. Espérate. Estamos recuperando el ordenador. No, ¿qué está pasando esto ahora? Mellor. Púxeme mal, ahí. Esquivando todo para lo que non é. Pero estes non sei esquivalos. Non teñen tanta vida. Veña, valeu. Que faz? Mais aínda. Joder, que quitades 2 de vida cada vez, Vou fazer unha cousa. Vou intentar subir aí un camiñiño que había antes. Non tiña tantos rosarios agora, eu creo, para salvar. Non como antes que tiña 300, agora que eu estou en 120. Que, oi, están ben, pero... Vou facer aí uns saltiños que tiña aí atrás. Estos de aquí. Vale, pero ¿a dónde hay que chegar? ¿Y como vindo desde arriba, non desde aquí? Claro, ¿y ahí arriba? Debe haber un camiño por aí arriba, pero non me compensa agora poñerme a iso. Adeus. Vou voltar a este xefe, a ver se agora é boa. Sí, un pouquiño. Creo que era o pau bicho. Sí, o becho pau. Pois eso, como comentei antes, mañá vamos probar a beta do Marvel Token, que é o xogo de loita que xa en 2026, pero que nos deixaron aí, convidaron a probar a beta, que ten 30 minutos de parte para xogar contra a máquina, despois xa multixogador. Pasa que fan en sesións, xa andas para far un, o UTC noso, que estamos en máis 2 agora mesmo, ou como vai a cousa. Porque o UTC é de 4 da mañá a 10 e logo de 12 a 6 da tarde. Pois entón, sendo así, de máis 2, quere dicir que aquí sería de 6 a 12. Co cal, a primeira parte do streaming farémola co Marvel Token, despois daremos un pouco así iso. Teño unha idea. Morrer? Por que non funciona ese ataque? Que ahora viría moi ben.
Pois está correcto ese cálculo, porque fan sesións raras, fan eso de da beta, abrena por ramos de 6 horas, logo descansan 2, outro ramo de 6, descansan 2. Co cal non sei se vai haber moitos xogadores, porque xusto a semana anterior estivemos ca do Sonic, está todo o tempo e aberta a todo o mundo e demais. Co Street Fighter xa probara tamén fai, bueno, cando saiu o Street Fighter o xaneiro anterior a que saíse, e había xente, pero bueno. A ver, visualmente é interesante. Logo a nivel de xogo de loita, creo que máis tipos Guilty Gear e demais, que hoxe non controlo tanto, pero bueno, probaremos. Vamos a ver se lle gañamos a este primeiro. Ui, fora. Pois non vale para moitos ataques. No. O sea que en principio 4 do UTC, aquí son a 6. Entendo, non? A ver. Vou probar xa que teño a cervexa esa. Vou probala, a ver se me axuda algo. Bueno, salvo a Farun, que ti xa che chega no horario UTC, o streaming con retardo normalmente. Ese bicho. Non sei nin por onde le vei esa. É duro o xogo cando quere, Feito, non me acordei de usar a cervexa esa. Xa sabe o interese que teño.
Creo que son 3 toques estes. Pero parece que lle pego 400.000 a darle. Vale, matounos a planta esa, moi ben. Un pouco draw. Cura. ¡Ostras! Vai me matar o pequeniño. Ben curado, ben curado. Quedaba un golpe. Pa isto. Que fas? Que fas? Quieto. Buah. Bueno, tendo en conta que esta fase chamase casco madeira, chegará con madeira tamén todo isto. Wow. A cousa é, claro, chega un punto que non é cousa, o sea, isto morres, pero é non é porque se controle mal ni nada, é porque está diseñado como está diseñado de malaba, pero ben, unha malaba razonable. E que entendo o proceso que podo facer para que vaya mellor. Por exemplo, ahora empecé moi ben ao comezo. Agora, por exemplo, non. Pero bueno, resetei no xa, ven? Faltame ser máis eficiente con estes. Claro, subo debaixo deles, creo que nin tan mal. Pasa que... No, no, escapé, estaba escapando. Estaba escapando, cheñón. Me da un golpe, cheñón. No quería que me dejase un golpe, cheñón. Logo miro o mapa, porque dame a sensación que hoxe non avancei nada. Claro, pero tamén ves abaixo outra vez, veña. Pero creo que 3 mundos mínimo abrimos, creo. Pasa que como non tive ningún poder novo aínda, destos de movimento de abrir novos sitios que antes non podo, pois dame a sensación que non avancei tanto, porque ao final, onte ao final foi de correr, máis o de planar. Entón, claro, un ritmo que non se vai manter sempre así. Pero de golpes recibidos aquí. Espera que acabo de quitarme un pelo da boca. Mollei o dedo e agora resbalame o dedo no mando. Todo isto en 2 segundos. Vale, isto hai que esquivalo. Este ataque procede a levar o golpe directamente.
Buah, pero. Isto é un videoxogo. Debería ir por auga, porque me estou deshidratando. Creo que vai ser iso. Hai que beber auga. Ido ao pozo, agora. Sacade un caldeiro. Entonces un caldeiro pillado un capacho. Senón unha tina. Turner. Non quería activar iso, pero ahora xa que estamos. Sí, vai máis rápido todo. Bueno, igual isto está para activalo. Pouco dura. Vamos. Uf, quería curarme. Iso. Con calma, veña. Pero pequeniño pode ir fora, grazas. ¡Vamos! Foi dicir vou a tenda e xa marchou. É a presión de ter a Foru mirando. Ahora cando responde, sí, estaba aquí aínda. Se non vai pasar, vou sacar clip. Como non responden un pouco, vou sacar clip de que foi iso. Foi poñer vou a tenda. Foi iso. Medo escénico. Onde estou? Intúo un camiño aí detrás. No. Ah. Pois a botar un paseo. Non estou ni mirando no mapa, nin intuindo onde estou. Se fun por aí... Espérate, non. Fun por aí.
Correcto. Vamos a curar. Pero... ¿qué quero facer eu? Parte de ir por aí arriba, que non podo ir de momento. Vou morrer. É correcto. Vale, estou aí. Nesa sala non ten fondo. Vale, agora non hai inimigo... non? Imagínate. Vale, non probar ir por aquí. Por aquí xa fun antes. Por que podo ver todo o mapa? Foi un bug aí raro iso, de ver todo o mapa. Sí, pero básicamente non teria que ter ido por aquí, senón por arriba. Non se pode voltar por arriba agora. Non, porque son parvo. Moi ben. Ben. Porcentaxe do streaming que son eu fallando un salto e volvendo a el, poden ser tranquilamente 1 minuto por cada hora, tranquilamente. Morrendo contra xefes máis, pero iso creo que é máis asumible. Vale, entón por aquí, agora pola esquerda. Aquí na poza. Aquí morrín eu. Por que non? Vale, aquí desfago o camiño que non sei moi ben por onde se vai. Vaya saltos, Dame sensación... aquí está un poder. Que sexa o das paredes, por favor, que me estou volvendo tolo. Dame sensación... Filla dunha terra distante, nós o que restamos esperamos por tanto tempo, vincula a nosa forza á súa. Retoma o futuro o noso reino maldito. Dicía, dame a sensación de que aquí hai como máis plataformeo que no Hollow normal.
Hollow como que o gardan para unha parte moi específica do xogo. Que é isto? Garra adherente, soa ben, soa a que agarras de superficies e salta para escalar a altura rapidamente. Sí, moi ben. Game changer. Pois temos uns 45 minutos de directo para explorar todas as posibilidades que nos brinda esta cousiña. Efectivamente, estilo Hollow Knight, só que con animación moito máis tarde. De feito, vale, non pensei que se pegaba xusto aí. No, por aquí por arriba de momento non. Home, cúrate. No, me deu curado. Ah, pero volves aquí, é un detalle. Aí morrín. Aí tirei cousas. Vou intentar voltar a ver onde caeu isto. Voy a quedarse presa con isto que non para de botar. No, fora. No. Ostras, meu novo inimigo final. Ah, vale, xa me abriu o camiño, vale. Pois... Corazón de pólipo. Eu vin estas flores antes, non as rompín. Estou nun sitio do mapa indeterminado. Ah, por aquí, sí, por aquí xa foi. Vale, ya din a volta, vale. Vale, e agora... Ah, por aquí xa podía ir. Vale, vamos a ir ao banco que ten que haber por aquí preto. Espérate, entón aquí arriba o que había realmente era pólipo deste.
Joder, mira como eu... Claro, aí estaba, era isto. Era iso que tiña que destruir. Mira como eu xogo que xa che bota pétalos onde hai. E ves aí un poquinho no fondo. A modo pista. É máis fácil así. E onde vería outra destas? Que eu creo que vin outra. Entón agora eu creo que podo permitirme facer isto, que ir ao banco por aquí sen precisar do ascensor, porque eu agora son tan chulo que xa vou por aquí. E de feito, aquí mesmo hai un corón de rosarios. Sí, no, pero el ascensor hay que chamarlo igual, vale. Vale, e por aquí só me queda un camiño aí abaixo. E se non é para ir para Campánula. Vale, vamos a ir por aquí abaixo. Aquí por la parte máis de arriba que poda, a esquerda. Por aquí non fun. Vale. Ah, pois parecía un sitio interesante para entrar antes. Que susto. Ah, casca, máscara branca, manto vermello. Un insecto vivo. Son un insecto, al menos en parte. Pero vos é tamén algo diferente. Perdónme se despertei dun sono profundo. Sono, un longo sono. Mais agora é o despertar. Crecemento, tempo de nacemento. O tempo de nacemento aproxímase. Oia, insecto. O tempo de nacemento aproxímase. O tempo de nacemento aproxímase. Agora o rito do pólipo. Insecto, só quedas ti. Ninguén máis pasa aquí. Ninguén. Para o rito, os corazóns de pólipo son necesarios. Tráiaos ata aquí para o rito. Sí, xa pillei 2. Sen saber que querías pólipos. Da, fenestra. Se tes coñecemento a compartir, eu axudareiche. Eses corazóns de pólipo que desexas están espalhados por aquí? Corazóns de pólipo por aquí, sí, insecto. Procura as flores violetas dentro delas os corazóns. O tempo do nacemento aproxímase, corazóns de pólipo son necesarios. Traia os insecto e o poder será compartido. Vale, e cantas teño? 2 de 6. Vale, teño aquí salvar a aldea de Tecefío e buscar a grande cidadela como cousas a facer. Vale, entón, joder, quédanos aquí ahora moito. Ahora que temos o das paredes. Sí que por aí a esquerda do Val dos Osos hai cousiñas para empregar o salto. Por aquí, verdad que campos longuíncuos o temos esa salada aí, que sí que vai o salto. E nas docas profundas hai un camiño por aí a dereita que non me acordo moi ben porque non está aberto, pero habrá que mirar. Vamos a acabar casco madeira e despois desfacemos camiño por hoxe. O sea, desfacemos, mira as patas. Vale, agora acabamos de entrar nese sitio, para baixo e para arriba. O sea, para baixo a esquerda e despois para arriba. Reto un pouquiño. Eu este banco non acabei de ver onde estaba nunca. Veña, para arriba e para a esquerda. Para a dereita, perdón.
Vale, que non fun pa dereita, claro. Sí. Moi ben. Terceira. Faltame unha para mellorar a vida. Pois mal non me ven ao ritmo que vou. Ei, que pasa? Inimigos, non vai a ser. Vale, o que sí que non sabía é que estas flores de aquí abaixo recárgame a seda. Co cal... Ou non, estou equivocado. Estou equivocado. Ui. Ai, desde aquí. Non quería facer iso. Ai, dou ca cabeza xa, Foi, teño que ir ata aí. Vou cambiar aquí unha cousiña que ahora co Rosario non hai combate super exigente. Vou coller o... Espérate, que había aí. Para desfacer un atallo, creo. Ah, non, pensei que era un segredo ou algo así. Vale, no. No, otra vez no. Claro, está facendo isto como no, se non pode sacar na auga. Aquí sí. Ah, vale, o problema era aquí, que non había auga. Cúrate. Uf. Teño que darle un golpe para pillar iso. E contou como se recuperase? Non sei eu.
Vou ir polo camiño aquí arriba, ver que hai. Que é unha cousa breve. Que non fun. Peregrino ofrece unha canción a aqueles que aquí xacen en silencio, abandonados pola forza, tumbarán antes da ascensión final. ¡Ostras! Señor, relaxe. Están todos non hai sitio tranquilo aquí. Dixen ao comezar esta zona, bueno, aquí estás máis tranquilo, todo, menos hostil. Non sabía o que dicía eu. Se nota que teño poderes novos, non? Xusto aí non se pode, só en parede dura. Está boa. Se xa batín con arriba. Chécate máis, ó. Bueno. É que como se supón que eu combato esta cousa? Así. Volta. Ven pa aquí. Ven pa aquí. É que non se pode. Isto está me costando moitísimo. Desesperado. Bueno, xa perdín os rosarios que tiña. Xa foron. Non teño pensado voltar por iso. Vamos polos señores que loitaba cos rosarios. Eses son que anda a gañarle agora. No, por aquí, por aquí. El rosario está aquí arriba, veña. Ok. Tiñas 50, ¿eh? Vale, por aí abaixo hai camiño por arriba. Despois por enriba do viaxe rápido hai tamén cousiñas. Non lembro que hai por aquí a parte de agua. Opa. Espectacular xestión da saúde.
agora pode ir por arriba. Este banco non fun, polo que fose. Non tiña carto igual. Non teño carto. Ah, pero teño para romper aquí rosarios. Veña, agora sí, que estou en lugar seguro. Con este xusto, rosarios xustos para este banco. Ah, non, este é o facedor de rosarios. Non, non quero. Para isto sí. Isto é un banco, non? Sí. Tan caros os bancos agora, E por aquí vou para Val dos Osos. Vale. Co cal dou aquí volta un pouquiño. Val dos Osos é a fase inicial. Non me parece mal. Por aquí arriba vou ver onde asomo. Se sigue sendo a mesma zona ou cambiamos. De momento segue sendo como parte da mesma zona, pero xa especializada en que eu me mova como me movo agora. Boto en falta con esta personaxe que se poda agachar. Como é tan alta? Por aquí chegaremos a viaxe rápido. Vamos a desfacer o camiño, non? Sí. Ben. Banco. E apertura de porta. Moi ben. Isto realmente marca un pouquiño... Non como fin de fase, pero como case que chegaches ao punto final de explorar. Por aquí está, efectivamente, o de viaxe rápido. Moi ben. E pola esquerda iremos a un sitio novo, che de fantasía e ilusión. Non estou atendendo nada ao sitio Campánula esa. Seguramente teña que ir para Campánula. Pero vou deixar para mañá, creo. Ui. Peregrino, aceita o xulgamento da ascensión adiante, para que sós de vontade e sexo puros cheguen ao cumio sagrado de Fiarlongo. Por onde estou indo? Non teño tanto rosario mesmo. Veña, si, vamos a poñer aquí 60 rosarios. Estase poñendo día complicado. De graos desbastados. Veñan aquí os gusaniños por mí onde estou eu. E a música está tomando un cariz máis místico, dixémolo así. Cantos movimentos tes, primeiro de todo? E segundo, canta vida tes? Espérate. Ai, cando hai vento, bótame para atrás no aire.
Isto... son 2 toques o que me deu. Isto no Blasphemous hai unha cousa moi semellante. Epa. Vale, se chego correndo é como que teño como un lixeiro impulso para arriba. Bueno, segundo. Chegue. Buah, estou me metendo en zonas super complicadas. Sí, porque aquí está o vento en contra. Esta zona mete medo. Esta hai que ir así. Fua. Ti xa te coñezo. Os sodes peregrins que estades. Buah. Ao final estou avanzando. Vale, quítame 2 caer aquí. Preciso aumentar a vida relativamente pronto. Voy a intentar aquí este salto. No hay nada por aquí. Vale. Teño un toque para chegar onde teño que chegar. Teño que esquivar a este sen que me toque. Vale, fora. Vale, conseguido. Conseguido elevar otro golpe. Oh. Vamos. Non te creo. Teño que facer un parry aí. E ahora gañarle a este, veña. E a outro señor que ven atrás. Parte boa que se quero pasar del, podo pasar. Vou intentalo por... Vale, aí pegas 2. Creo que puedo deixarme caer. Vou deixar caer. Ajá, entón ahora xa podo tentar o camiño por aquí. Como hacen? Macanudo. De todo trampa. Tras trampa.
Que eu precisaba un inimigo novo. Ah, que o lanzas. Estás molando moito. Pero como xogas tamén o billar? Ven pa aquí. Non estás vindo pa aquí. Está vendo moito vento. Está aquí do mapa. Está aquí do mapa. Como estás cantando nun sitio como este? Xesús, que sitio. Xesús, que sitio. Ei, garatiña da agulla. Viches os rastros da miña mestra por preto? Sinto que ela estivo por aquí fai pouco. Vai pouco. Non podo dicir se estou seguro, Xacra, pero creo que ela viaxa buscando adversarios habilidosos. Estes degraus serviránlle ben. Os guerreiros que os vixían son formidables. É verdade. Son guardiáns impresionantes, loitando na defensiva e nunca deixan os expostos. Manexan as súas armas con fría brutalidade e non deben ser subestimados. E faltame 10 rosarios para mercarche un chisme, pero vou desfacer un dos que teño. Porque mima que sitio. Por aquí. Ahora, teño 30 rosarios máis. Vamos ver que pinta ten este sitio. Vale, estamos aí. Habría que ir para arriba ou máis para arriba. Boa. E xa está aí a cidadela, realmente. Arriba a dereita. Pero eu creo que non imos poder ir aínda. Ui, ui. Ai, meto sela, moi ben. Vale, por aí iráse por outro lado, porque eu por aquí non veño. Claro, ahora se floto, vou para atrás. Cando hai o vento ese así levantado de forza 7. Buah, volvese moi brutal todo. Vale, agora creo que teño aquí como un atallo. Pero un pouco máis para diante. Creo que ahora aquí. Se agora apreto. Aí estamos. Vale. Va o camiño, ou por aquí. Case volta por min. Vale, xa estamos case onde ela. Mas que ahora por aquí podes subir tamén. Quero facer iso. Bueno, non quero, xa estou facendo. Vale. Hai moito arrouch, a ver. Quero decir que hai moita rocha vermella por aquí, co cal vai haber moito inimigo destes. Hai moito vento. Vai haber un boss aquí. Ten toda a pinta. Boa. O que me faltaba.
aparte supoñía que eran dos grandes destes. É un pouco xefe final do Sony Kun, se me preguntades. Non cuspas, que de mala educación. No. Curamos. Vale. Aí non chego. Vou lento, pero prefiro ir así de momento, mentras podo. Que me golpeou 3 veces. Jo, non estaba indo mal, pero como que levei 7 golpes nun segundo? Non está moi lonxe, pero hai que ir. Ahora puedo pasar de este señor. Pues igual, ¿no? Vamos. Esa volta. Duros, ¿eh? Non sei, por lucirse un pouco máis ese golpe. ¡Vamos! Xa pensei que estaba facendo algo mal. Aí vai outro. Que me quere outro? Marchou?
Que é este sitio? O máis importante, onde hai un banco? Eu xuraría que aquí non chego a ningures. Ah, e hai algo aí. Vale, hai moito vento. Vai facer máis vento. Buah, estou metido nun... Estou metido nun xaleo. Isto é unha lea. Non vexo o seguinte. Está máis costa abaixo. Está se poñendo mal tempo. Buah, que sitio, que todo, E xa, non? No. Estou imaginando que estou imaginando. Que logo hai que facer plataforma por aí arriba. Co vento a favor. Deche deslle duro. Fincherry. Sí, está... vai pasar iso. Non ten outro sentido isto. No, por aí non hai nada máis. Agora o sentido é que eu faga así. What? Ostras, Pedrín. Banco. Non hai un banco. Ya, banco. Que hora é? É hora de bancar. Hola. Que indelicadeza, despertaron al finistra da súa meditación profunda. Sí, meditación. Continúa con ese comportamento impetuoso e logo acabarás con agullada certeira. Estou sorprendida de atopar un insecto vivo e con xuizo perfecto nun lugar tan inhóspito. Vostede é unha guerreira que aprendeu a loitar coas láminas desta terra? Sí, un alfinistra. Esa agulla ata que lle caí ben extraña de todo máis, pero... é a arma gloriosa de fiar longo. Xa que despertei, tal vez te intereses nun pouco de adestramento? Que tal probar o poder dun alfinistra? Tal vez ata esta bella mestra ainda che pode ensinar algo. Reinar co alfinistra. Xa veño aquí pa... Bueno, xa descansei, así que... Escolle usada insecto agulla. Preparemos nosos cascas para tremer. Vale, pero é así. É só cunha escena. E aprendi un movimento novo. Ataque de foco. Mantén xe. Carga o poder da agulla e libera como un ataque normal. Que maravilla, enfrentarse a un oponente cun pouco de vigor. Ti tes habilidade, iso é certo. Espero que no meu adestramento se teña revelado algo novo. Entendo que iso quita máis vida. Joder, vaya sitio para ir a buscar aquí cousas, tamén che digo. Estás pedindo aquí unhas cousas. Vou na liar. Uf. Habría máis camiño por aí. Eu creo que esos aros son pa despois. Vou intentar ahora que xa me pasou o susto do comezo. Se intento agora aquí. No, hai que ir tirando. Bueno, cadrou. Xa está, non volvo aquí, pa que? Que sitio é ese? Bueno, que tontería xa levo medio explorado este sitio. Uepa. Que
foi a batalla. Hola, que tal? Espectacular. Vale, vou ir onda do mapa. Que hai aquí? Vou curar. Aquí non vai haber viaxe rápido, que aquí non se atreve a vir ninguén. Bueno, claro, así, con estas condicións non hai quen... E que máis? Pa baixo. Xa me contarás outro día que tal che foi. Que non. Non sei nin por onde me veñen nin por onde me queren vir. Preciso aterrar en algún sitio seguro. No, caeme un cascote que estaba vendo. Buah. Este xogo máis troll co anterior, eu creo, E máis Miyazaki. Eu creo que así chego. Non? Agora sí. Sí. Bueno, pois contigo agora. E isto agora, se che fago así, tanto chiquito. Vengo. Eu teño inteligencia artificial un pouco rara, porque non me persegue ben como eu quería. Veña. Adeus. Abaixo. Eu quero que me xedes todos só. Carro Rosarios. Xa non sei onde está o meu capacho. Ah, está aí abaixo. Sí. Está nun sitio bárbaro. Está para quedar a vivir. Eu intuo camiños, pero non estou moi seguro. Ah, e xiras tamén o combo.
Mi madriña. Non está o día para sair. Palanca, sexa o que sexa. Entendo que fixe un atallo aí. Vamos a ir con un plataformeiro xa a nivel... Vai pa... No, non che podo ir aos golpes que... Matoume. Buah. E estou no banco deste señor que está en Casa López. A ver se por lo menos o cabrín me acelera o ritmo de volta, porque senón... Ajá, sí, sí. Vamos a perder xa aquí. Tamén. Hola. Vale, e agora habría que ver se podo morrer xa directamente. Claro, ir por aquí, por arriba, creo que sí. Sí, por aquí xa tallei algo, vale. Vale, non hai que volver a facer todo. Que fago? Vai xa. Vai xa. Corra máis. Para, ainda tes vida. Nunha destas vou con un rebote e xa verás. Que non o dixen. Onde está? Ah, morrín ali. Paso vento. Ah, non foi fácil. Ala. A dar de comer os... Vale, teño que facer outro salto. Isto é, efectivamente. Flotar e impulso, creo. Correcto. Vale. Que paso vento. Ei, non hai que saltar máis. Preto do borde. Viaxe rápido. Viaxe rápida. Non teño pa un banco. E non teño pa un banco, non teño pa nada. Ai, que ruína esta. E isto xa non sei nin onde é. Por abaixo, por arriba. Bueno, parece que hai cancións. E desatacar. Ah, non podo ir, espérate. Se fago... Está aquí ahora esta... Non. Non podo ir por aquí. Pois... por arriba. Teño vida para facer unha proba, pero isto... chao.
Realmente non era tan complicado se confiaba en min, pero como non estou confiando. Vamos curar. Non fai falta. Ainda así, se vou por abaixo, seguro que hai un camiño aí. Ti que es? Outro piollo? Sí? Mira onde está o piollo. Ainda así. Menos mal. E a padrita? Sí. O sea, xa que todo isto era para pillar un piollo. Moi ben. En a casa esa xa me meteré outro día. E sigo sen ter cartos para un banco. E por aquí por abaixo. Aquí hai algo. Un banco non tería sentido. Intuo que hai terra ali ao fondo. Intuín ben. Isto é pisable, non? Si. Xesús, que fas ti aquí? Quen és? Lumble, a sortura. Oh, outra peregrina como eu. Teño rezado sociño por aquí. Tempo máis, tendo apenas... Sociño. Tendo apenas para oír o vento como compañía. Estamos tan preto. Nosa peregrinación está case no fin. Só falta unha última brutal escalada, non? A destra. A cidadela está próxima, peregrino. Você debe ser forte, mesmo. Poucos dos seus conseguen chegar tan alto. Canto máis se camiña, máis se sube, máis solitaria fica a escalada. É preciso moita sorte e moita fe para chegar ata aquí. Mais eu imagino que ti xa sabes diso. Xa que estamos descansando antes da próxima xornada, que tal probar a sorte nun xogo de dados? Sabes xogar, presumo, non? Bueneira. Creo que podo aprender a reír rapidamente, señor. Cal é a aposta? Unha batida de rosarios para ver que rolar os dados. O que me dices? Parece xusto. Non hai preocupacións que roden lonxe cos dados. Que está pasando? Que perdín 4 rosarios, polo que sexa. Vou darlle outra vez. Total, para 4 que teño. Saímos un 7. Que é este xogo? Volví a perder 4. Vou darlle outra vez, pero creo que... Se volvo a perder 4 vou parar. Perdín 4 outra vez. Non sei que me está pedindo esta persoa. No. É que non quero. Non estou entendendo de todo o que está pasando. Vou marchar silenciosamente por aquí. Teño ainda menos cartos para solventar isto de aquí. Vamos a avanzar un pouco por aquí para a dereita. Que hai camiño. A ver si apañamos uns rosarios por aquí. Malamente. Non. Bueno, creo que... Creo que vou ir ao banco de abaixo. Investigar que hai para a esquerda. E lo deixando por hoxe tamén, que te levamos unha xornada hoxe longa.
Dentro do que cabe aquí. Logo teño isto xilizado para ir para arriba. Aparte isto de aquí non dan rosario nin dan nada. Debería recuperar tamén eso que perdín. Pero creo que non me leva moito. Bueno, non me leva moito. Depende de canto enrede con este señor. Vale, era aquí. De carro rosarios temos. Xa que estamos, avanzamos. Ves pa aquí, eu creo que aquí máis doado. Ostras. Mira, sabes que che digo? Cáeme a chamar tonto. Tonto ti que vas caer. Empezas a complicar. Vale, por aquí creo que volvemos para baixo. E por aquí avanzaríamos. Non é agora a miña batalla. Vale, aí supero para atrás. Vaya colocación pillaches tamén. Estamos chegando xa a Cidadela. O problema este que pilla unha distancia demasiado lonxe comigo. A ver se meto por aquí no burato este. E non hai quen lle dé golpe rápido. Vale, podría seguir trepando por aí. Estamos case. Jaja. Vale, falta como un peche aí. O portón, o portón. Vexa o gran portón da Cidadela, está diante de nós. Estamos tan preto. O poderosos, alén os que están máis alá do portón, suplicamos, abran o camiño e deixen que nós, pobres e insignificantes peregrinos, rastexemos para a luz, miremos para a luz. Non vexo guardiáns para que vos atendan a súplica, peregrino. Embora que eu tamén deixes entrar na Cidadela. Ouviche falar de algún medio para abrir ese portón? As armas non poden derrubalo, non hai buracos para chaves. Din que son os sinos. Os sinos regados ao longo do camiño abren o portón. Pasei por varios deses sinos, insectos. Sei como despertalos. Dígame o que sabes sobre as súas localizacións e eu procurarei que aqueles que aínda permanecen silenciosos. Quédame un. Irmá? É un servicio grandioso que vostede está disposto a realizar. Que presente maravilloso você dará aos meus compañeiros. Con grande entusiasmo contareivos sobre os santuarios e as súas localizacións. Como ouvimos falar deles? Novo obxectivo.
está na campánula, que é o que me falta a min por investigar a campánula. O sea, que o resto está bastante ben. 1, 2, 3, 4 sitios desbloqueamos hoxe. O sea, como o piso segundo, por onde estamos facendo antes. Bastante ben. Nagi no keter. Ainda así, aquí hai un momento que hai un camiño para arriba. Na sala anterior. Que ten que ser algo con isto. Aquí ten que haber un camiño. Igual é despois. Son parvo. Si creo que queredes escoitar. Vale, vou ir ao viaxe rápido e ao banco. E desde aí guardamos. Vale, quedou a cámara sen este. Un segundo, poño outra. Bueno, está pouco frame rate, pero está. Vale, para agora, vale. E nada. Non teño todos, pero teño o de romper os rosarios. Tintirirín. Si onte dome a lata, pero ahora é porque quedou sen batería a cámara, que levo con tanto tempo. 103 rosarios, dame para... Vou ter que romper un destes. Tiña que romper un destes de primeiras. Bueno, veña. Sí. Hai un banco. E hai unha viaxe rápida aquí que val 80, pode ser. Ben. Cocal. Quédanos completiño o directo de hoxe. Bueno, a parte de arriba sí que pasamos bastante da campaniña. Da campanula, perdón. Non cheguei a mercar o mapa dali. En fin. No Val dos Osos igual podemos aí comprar un mapa que falta, que así sempre está a dos mapas. De Graus Devastados, moi chulo. Moi arrepiante, pero moi chulo. Sí que noto que son como máis verticais todos, o sea, máis horizontais todos os mapas, son como menos enrevesado. Dame sensación, pero igual todo mistroa. En fin, que hai que ir aí a Campánula. Campánula, que temos aí viaxe rápida tamén. E logo por aquí temos camiños para abrir, ou cousas que nos quedan por probar, que eu creo que o comezo a mañá, que por exemplo ese banco que hai na zona verde, aquí no medio da pantalla, eso vai por aí. Bueno, cousiños, oquiños sobre todo para arriba que quedan por aí, esa sala verde e tal. Aí ese branco da médula que vai para arriba. Ahora que temos o de ir nas paredes, temos aí que dar unha volta por atrás. Pero en fin, mañá, lembramos, ás 10:30 comezamos.